Grey. Sentadas en la pequeña sala de la casa rectoral de Haworth, aquellas tres mujeres cómplices y geniales, aisladas del mundo intelectual en medio de los páramos de Yorkshire, marcaron un momento cumbre de la historia de la literatura. Aquel día no hubo manera de dar un paseo. Por la mañana habíamos pasado más de una hora deambulando entre los desolados arbustos. Pero después de la comida, que solía servirse temprano, el frío viento invernal... Acabo de volver de visitar a mi casero, ese solitario vecino que creo va a causarme más de una preocupación. Qué hermosa es esta región. En toda Inglaterra no creo que hubiese podido encontrar un lugar más Todas las remoto. historias verdaderas contienen una enseñanza, aunque a veces ese tesoro es difícil de encontrar. Y una vez encontrado resulta tan insignificante que el fruto seco y marchito apenas compensa el trabajo de haberle roto la cáscara. Las tres novelas fueron publicadas a mediados de 1847, de nuevo bajo sus seudónimos y sin que nadie ni siquiera en su entorno... No sé qué has tocado, pero ha subido el nivel un 25%, tío. Y merecieron ser reseñadas en los periódicos más prestigiosos. Las críticas a Jane Eyre y Agnes Grey fueron buenas. En cambio, Cumbres borrascosas, la novela de Emily, provocó el desconcierto. Algunos la consideraron desde el principio la obra de un genio masculino, por supuesto, mientras que otros la censuraron por su inmoralidad y su vulgaridad. ¿Cómo un ser humano ha sido capaz de ponerse a escribir un libro como este sin suicidarse al cabo de unas páginas? Es todo un misterio. Esta novela del señor Ellis Acton es una mezcla de horrores contra natura y la más vulgar de las depravaciones. Lo siento, Amy. Va, no pasa nada, Anne. De todas formas, no pienso volver a publicar ni una línea más. Emily cumplió su palabra. Nunca más volvió a publicar, aunque tal vez aún escribiera algunos poemas, y nadie puede saber si habría vuelto a hacerlo de disponer de más tiempo. Charlotte y Anne, en cambio, animadas por el éxito de sus novelas, decidieron seguir adelante como escritoras. En 1848, mientras Charlotte trabajaba en su siguiente narración, Anne publicó una obra muy valiente, La inquilina de Wildfeld Hall, en la que se atrevió a empoderar, como diríamos en terminología actual, a una mujer maltratada. Anne Bronte es la más desconocida, la más infravalorada de las hermanas Bronte. Yo sitúo a Anne Bronte a la derecha de Dios Padre y a la izquierda de la reina Victoria, madre de Inglaterra. ¿Qué quiero decir con esto? Que la Benjamina de las Bronte era una mujer paciente, dócil, que obedeció la autoridad paterna, los dogmas de fe de la Iglesia anglicana, obedeció las normas sociales impuestas a la mujer victoriana. Pero se permitió, a través de sus novelas, realizar críticas en mayor o menor medida a dicha sociedad victoriana. En Agnes Grey, que es una novela sobre una institutriz como Jane Eyre, va a acusar a los padres de familias de clase alta en Inglaterra que tienen a institutrices de malcriar a sus hijos, de permitirle cualquier tipo de abuso y explotación de las institutrices que trabajan para ellos. Pero sobre todo en La inquilina de Wildfeld Hall es impresionante cómo va a llegar a cuestionar las leyes inglesas que no permitían el divorcio entre un marido y una esposa cuando este marido era un hombre violento, alcohólico, con deudas de juego, que humillaba verbalmente a su esposa. Va a criticar el hecho de que una mujer que se quiera separar de su marido no pueda conseguir la custodia de sus hijos. Y vamos a tener un personaje como Helen que va a escapar de ese contexto de violencia doméstica. Va a escapar con su hijo, va a liberarse del yugo de estar junto a su marido. Entre tanto, el mundillo literario y los... Aquí comeza Obreo en Radio Lugo. Cas voces de referencia.
co análise de colaboradores expertos. Dende a web, a app da SER ou na onda media. Chega a única retransmisión con ADN breoganista. Benvidos a Territorio Celeste. Ola, moi boas tardes, benvidos ao Pazo dos Deportes. Hoxe é unha data desas especiais que todos temos marcados no calendario. Un día grande na traxectoria do Río Brogan pola Liga Endesa, porque hoxe estamos a falar de derbi galego, con todo o que lo representa en frente ao Obradoiro. Un partido, bueno, pues onde os dous equipos non chegan no seu mellor momento. O Brogan ven de perder 3 partidos, ganou tan só un dos últimos 4 o Obradoiro, conxunto de Santiago que está loitando por eludir as plazas de descenso. O Brogan que non quere xenerar máis dúbidas e quere retomar o camiño da vitoria, e todo isto pues rodeado de un gran ambiente. O Pazo que vai a registrar prácticamente un cheo, e a partir de aí, pues xa saben, a rivalidade, a intensidade, todo o que imos vivir aquí, pero en principio o máis importante, dende logo, vai estar o que acontezca na cancha, que o Brogan pues logre o triunfo, que con isto, bueno, pues unha nova alegría, que xa van unhas cantas este ano para os seus xareiros. Hoxe temos o equipo completo de Obreo na SER. Lolo Bello nos estudios centrais. Aquí temos a Alex Gato, a Sara Mejide, que va a estar no carrusel comentando as incidencias deste partido. Tamén a Edgar Paz. Edgar, boas tardes. Boa tarde, Paco. Bueno, pues o que digo, un desos partidos marcados, ¿no?, por toda a afición galega, un partido importante para ambos os dos conxuntos, que sin embargo non chegan nin outro no seu mellor momento. No, Río Brogan con 2 victorias nos últimos 7 encontros, coa sensación de que pezas importantes do equipo pues están chegando a este tramo final de temporada algo máis xustos de forma e no aspecto físico, e tamén con certos cambios o mellor non nos roles, pero sí na importancia de algúns dos efectivos. No último partido, Jankovic fixo a primeira rotación na posición de 5 por diante de Jordan Sacco. Kalinowski está pasando por un momento onde as saídas de indirectos que tanto a produción deron no tramo da mitad de temporada hacia o inicio, pois caeron un pouco, ainda que o seu promedio anotador é o mesmo. Bueno, un Brogan que non está a pasar polo seu mellor momento fronte a un Mombus Obradoiro que está con 8 victorias, unha por riba do último posto que marca o descenso, que agora mesmo de San Pablo Burgos, pero que ten un partido menos xogado. Moi importante esta situación, e que como toda temporada pois está a ser un ano de moitísimos altibaixos, con xogadores que están a ser un seguro na súa produción, como pode ser Casey Robertson con 14 puntos por partido, ou Virutis con 13 puntos por partido, e outros que tiñan que ser moi importantes, como Hellenson, que está a ter unhas porcentaxes moi baixas para o que é este xogador, ou outros como Vinio Cuo, que tamén de máis a menos. Na posición de base, escolta, agora teñemos reforzo de Philip Scrab. De feito, Albert Oliver está fora do roster inscrito, entra Álvaro Muñoz. Bueno, para eles eu creo que un partido moi importante, porque ao final, se son capaces de gañar aquí, xa non só a nivel clasificatorio, creo que a nivel moral, un equipo que fora da casa non está prácticamente a sacar victorias. Só unha victoria, esa foi en outubro en Sevilla. Daríalles un empurrón bastante importante. Bueno, pues esta é a primeira toma de contacto. Va a haber moitísimas cosas máis que contar nun partido destas características, pero nós temos que lembrarlles que estemos aquí gracias á Vicepresidencia Segunda da Deputación Provincial, tamén gracias a estes outros patrocinadores. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49.
Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soa e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio, Carnicerías Montes en Lugo e Taboada, ou faga as súas reservas no 606 233 950, 606 233 950, e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram, ou en carniceríasmontes.com. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo. Multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. Ofertadas máis de 4.000 prazas de emprego público en Galicia. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades con clases presenciais e virtuais. Dispoñemos dun campus virtual e dunha app que che permitirán unha interacción constante a través de calquer dispositivo móvil. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466 ou no noso centro de Lugo na Rúa Monforte 9, Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982-220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. El breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, pois a pique de que señan presentados os xogadores de ambas as dúas plantillas, Edgar, temos que falar de clave. Xa falamos que os dous equipos veñen desde que xogaron en Santiago ca mesma bagaxe, 2 vitorias e 5 derrotas. Bueno, o Breogán xa falamos tamén dese baixón físico. Por onde poden pasar hoxe as opcións dun e outro equipo. E claro, teño que nombrar a Birutis, que no partido da primeira volta foi determinante. Sí, por unha banda eu creo que a situación de perdas de balón, son dous equipos que na Liga cometen moi poucas perdas de balón por cada 100 posesións, do mellor da categoría. Nun partido de tanta tensión, con tanto en xogo, vai ser un factor importante poder dispoñer da maior cantidad de ataques posibles finalizados. E por outra banda hai un aspecto para mí moi importante, que é a defensa de Monbus Obradoiro, xunto con Betis, a peor da Liga ACB, encaixa 117,9 puntos por 100 posesións, e algo que Río Breogán pode aproveitar, e ademais, se gaña un pouquiño de solidez atrás, marcar certas diferenzas. O ritmo que favorece, creo que o Breogán é máis cando pode correr, cando pode xogar campo aberto. Sí, porque sobre todo Monbus Obradoiro ten sempre moita capacidade de reinvertirse en media pista, que ao final é algo chave nesta liga para permanecer 12 anos de 7 consecutivo cun presupuesto pues, dos máis baixos, cun orzamento dos máis baixos desta competición. Hai que ter moito cuidado cas situacións dun contra un de Cassius Robertson, que é algo que foron incorporando dende a súa chegada no libro de xogadas, e despois ameaza de 3 puntos. Prácticamente van a ter quintetos que, salvo o 5 e a veces sendo Ellison
quen xoga en esa posición van a ter ameaza dende a longa distancia. Sin embargo, os dos equipos teñen a mismo número de triples por partido, 8,8, e o Brogan ademais é mellor porcentaxe. Sí, é que de feito o Obradoiro este ano está a ter máis altibaixos nesa situación. Normalmente cando gaña a súa porcentaxe soe ser bastante boa e por eso ao final non deixa de ser un aspecto chave, non deixarlle escoller esa confianza. Bueno, pois agora se vai a presentar os xogadores do Río Brogan co todo público posto en pé. Vai a ser un auténtico espectáculo tamén esta presentación e vai a empezar obviamente con Tribal Haynes, que é o número 2 do conxunto lucense. Por certo, lembremos que hoxe os colexiados, bueno, un colexiado mexicano para empezar que non é moi habitual, non? Bueno, pois Miguel Ángel Pérez Pérez, gaditano pero do colexio galego, leva anos vivindo na Coruña. Sí, de feito pitou a final de Copa Galicia este mismo ano. Fala moi ben galego, porque tuve a ocasión de comprobarlo. Carlos Cortés, que é da Coruña, que é outro galego, e Alfonso Olivares, que é o que decíamos, é un colexiado nado en México, pero que desenrolou a súa carreira arbitral aquí en España. E outra novidade, Paco, é que a ACB deu permiso para que sone o himno galego antes do partido, que normalmente é o que hai que solicitar. Se non o solicitas, se non tes o permiso tácito da competición, pero é exactamente non igual. podes. Exactamente igual que cando se vai a facer un tempo de silencio, un minuto de silencio, ou calquer situación que poda retrasar o inicio do partido, ten que ter autorización da ACB. Santiago non se quiso poñer o himno e todos sabemos por qué. Sí, isto é algo que está a suceder, que é un pouco curioso, que como final do himno galego fai referencia a Breogán. Xa ocorreu en Coruña en tempos de Lev, onde se cortou esa parte. Bueno, eu creo que si queremos que isto sexa unha festa, claro, pero que ten que estar moi separada esa situación. Santiago non se quiso poñer o himno porque non quixeron poñerlo. Bueno, nós imos a guardar silencio porque precisamente vai agora o himno galego. Aproveitamos para lembrarles quenes son os patrocinadores que nos permiten estar hoxe aquí. Bueno, pois aí quedaban os acordes do noso himno, os acordes do himno galego, con ese final que parece que tanto incomoda de Fogar de Brogan. Pois está todo preparado para que dé comezo o partido, ambiente, bueno, pois totalmente de derbi, e imos ver, bueno, pois quen empeza golpeando primeiro, non? Porque isto tamén pode ser importante, digo, pola confianza de uns e de outros. Sí, ao final o partido de Santiago, de feito, ven moi marcado por un inicio moi bo de Monbus Obradoiro, se non lembro mal, onde eles marcan todo o momento o ritmo dese partido, ven xogando a favor de marcador, en partidos con tanta tensión, onde en moitos momentos pode haber certo desacerto
pola intensidade, polas pulsacións, un bo inicio pois asegura sobre todo asentar o plan de partido, asentar as ideas, que non entren dúbidas. Ambos os dous adestradores seguro que teñen na súa cabeza que queren facer, onde queren poñer o balón, onde consideran ter vantaxas ou desvantaxas, e se de inicio teñen problemas, pois lóxicamente o partido vaise complicar porque obliga a toma de decisións. Case sempre hai algunha que non sae ben. Bueno, pois xa temos os quintetos iniciais, o que soa ahora, bueno, cantado a capela prácticamente polos aficionados, é o himno do medio século breoganista. Decía que xa temos os quintetos por parte do Obradoiro. Van a estar en pista Brandon Hobbs, Thomas Scrap, Cassius Robertson, Alex Suárez e Laurinas Virutis. Sí, eu creo que é un quinteto habitual para eles, dende que Alex Suárez recuperou o estado físico tras a lesión e o parón que tivo, con homes fundamentais como Virutis, Thomas Scrap e Robertson, unha estrutura moi clara para eles. E despois está o rendemento de Brandon Hobbs, un xogador que tivo problemas nun nocello xa dende a pretemporada. De COVID. Eso creo que lastrou moitísimo o inicio de temporada, porque para min é un xogador que se adaptaba moi ben ao novo tipo de base que quere tamén Moncho Fernández, con ameaza, con certa capacidade de anotación, ademais de poder pasar. E bueno, a ver que partido ofreceose, porque é certo que o seu ano pois non está a ser especialmente bo. O Brogan non cambia partitura, estamos co quinteto habitual, Tribal Hayes, Sergi Quintela, Zanamusa, Marco Lukovic e Rasim Halbasi. Non, creo que xa o comentamos moitas veces, pode ser dos quintetos titulares, máis empregados en toda a Liga CB, que máis repetido está durante toda a temporada. Bueno, pois isto que xa está a piques de comenzar, o quinteto do Río Brogan, que xa está preparado, o público posto en pé, aplaudindo os seus xogadores, do Obradoiro, todavía escoitando as últimas instruccións do seu técnico de Moncho Fernández. E aí está, saltando a pista, Tribal Hayes, tamén o fai, Marco Lukovic, Sergi Quintela, Zanamusa e, como non, Rasim Halbasi. O balón nas mans do colexiado principal Miguel Ángel Pérez, e esperando a que os xogadores do Obradoiro pois teñan a ben meterse no partido, introducirse na cancha, para que dé comezo isto. Todavía esperando a que se incorporen os xogadores do equipo de Santiago de Compostela, que hoxe xogarán de vermello. Completamente eu non logro, Edgar, acostumbrarme en isto de baloncesto ás camisetas de manga curta. Bueno, o diseño de Obradoiro e a firma deportiva que hai que traballar con Bus Obradoiro levan moitos anos xa con este tipo de equipación. Sí, por eso digo que non me dou acostumbrado. De feito, outro equipo que leva tamén anos así é Unicaja Málaga. Sí. Bueno, pois vai a dar comezo isto. Ambientazo no Pazo dos Deportes. Si non está cheo, é certo que non está cheo, pero ten unha entrada magnífica, en torno a 4.800, 5.000 siareiros. Aquela butaca é a miña, claro, porque estou aquí. Unha é lógico que este vacía. Pero bueno, hai algunha máis en algún fondo, pero realmente creo que o cheo é casi total. Bueno, pois van a loitar pola primeira posición do partido Rasim Halbasi por parte do Río Brogan e Laurinas Virutis por parte do Obradoiro Santiago. Miguel Ángel Pérez solta o balón, a primeira posición para Sergi Quintela, que se vai xogar 1 contra 1. Non, finalmente prefere xogar con Rasim Halbasi. Pide calma. O balón para Zanamusa. Musa, penetración, deixa para Quintela, Quintela maga, no poste baixo para Lukovic, faixe sitio Lukovic, se vai a haber falta persoal. Non sei se na axuda en lado forte de Hobbs porque meta man, ou que Alex Suárez, para soster un pouco a Lukovic, vai ser Alex Suárez. Sí, a primeira posición dos mans de Pérez, que co antebrazo empurra un chisco cando quere iniciar ese posteo Marco Lukovic. A primeira falta persoal de Alex Suárez. Sigue xogando, polo tanto, Río Brogan.
Zana Musa, defendido por Scrap, o balón chega a Lukovic. Lukovic lanza de 4 metros, non anota. Sí, inicia o partido Río Breogán, Paco, con secuencias similares nos partidos previos, xogo por parellas, Mahalbasic Musa nesas situacións de bloqueo-rebloqueo, pero non atoparon nada. Brandon Hobbs, o base do Mombús para Robertson, defendido por Sergi Quintela. De nuevo Hobbs, deixa Virutis. E primeiros puntos para Virutis. É unha forma de xogar as defensas máis agresivas de bloqueo directo, que buscan saltar por riba da liña de bloqueo para parar un pouco o balón, pasar inmediatamente para ter posibilidade de triangulación. Atoparon a Virutis profundo e agora Rashid Mahalbasic castigando precisamente o balance do propio Virutis, penetrando casi en situación de costa a costa. Empate a 2 despois desta canasta de Mahalbasic, jugando Hobbs para Robertson. Si cambia a defensa, Mahalbasic máis conservador, pero Alex Suárez castiga dende a esquina. Demasiado fundido creo que Marco Lukovic en esa situación, onde non había continuación, non tiña que estar tan preto da pintura. Primeira tripla do partido para o Obradoiro, a primeira de Alex Suárez, xogando Sergi Quintela. O balón chega a Zana Musa, vai a perder o balón. O Breogán vai a recuperar Sergi. Equivócase Thomas Scrap porque ten que pasar, van 2 contra 1. Está completamente só. Intenta a penetración aí, Zana Musa vai anotar. Eu creo que perdeu un pouco a referencia, porque deixou o balón como se estuvera máis preto cando salta. Pero tamén creo que os nervios, a tensión pode influir neste tipo de situacións. Non foi triple a Alex Suárez, por certo. Está pisando logo, canastrón agora de Thomas Scrap, que a min particularmente é a fichaxe que máis me gustou este ano do Obradoiro. Multiuso, xogador pegamento, capaz de aportar en todas as facetas do xogo. 2-6 despois desta canasta de Scrap. Que ademais emparellase con Musa, xa ganou antes un roubo de balón, que a pique estivo de cometer esa situación de 2 contra 1, pero que decidiu mal, e Mahalbasic agora castigando en poste baixo con ese semigancho. 4-6, os 4 puntos anotados por Mahalbasic, xogando de novo Obradoiro. Balón para Oscar Robertson, ahora o que xoga Hobbs, el lanzamento, primeiro lanzamento que non vai a entrar, o rebote para Mahalbasic, que está sendo un hombre importante nestes primeiros minutos. Cambio de ritmo de Belgeis, canastón de Belgeis. Breogán, cada vez que domina rebote defensivo, quere sair correndo, está máis que claro. 2 oportunidades xa de transición e non a desaproveita. De novo Thomas Scrap, o xogador canadiense, deixa para Robertson. Non vale, non vale. Falta en ataque a Virutis porque estaba selando a Lukovic para que non chegara a puntear. Decide defender ese bloqueo directo porque lle chaman Nes, que é o xogador máis próximo, Sergi Quintela, pero foi moi longo, deixando a esquina desocupada. E menos mal porque esa tripla era moi liberada para Cassius Robertson. Segunda falta de Alex Suárez, finalmente foi o que se quedou ca falta. E xoga de novo Río Breogán contra Belgeis. Defendido por Brandon Hobbs. O balón que chega Lukovic. Este con Musa. Musa defendido como por Scrap. Deixa o balón para Lukovic. Intenta penetración. Lukovic lanza. Lukovic malo lanzamento. Veremos se o sigue a facer a defensa de Mombús Obradoiro, porque hai aí un momento cando Musa quere atacar que lle saltan o 2 contra 1. Alex Suárez deixa a Lukovic máis liberado. Quizá prefiran que gaste tiros o serbio antes que o bosniaco. Bueno, pues ahora erra Virutis, cando parecía que lo tiña todo prácticamente gañado. Le traballou aí co corpo. E aí vai Zana Musa, agora sí. Os primeiros puntos do líder do Breogán, do máximo anotador da Liga. É primeira vez que o Breogán se pon por diante no marcador. Sí, e Moncho Fernández avisando a Cassius Robertson que lle saltara a cerrar máis a penetración. Non lle importa tampouco liberado mellor a Sergi Quintela, pese a que estos días partidos anteriores nos dous últimos, estivo ben dende a Liga de 3, pero non un tirador, como si é Brandon Hobbs. Outra axuda longuísima dende o lado feble. Están liberando moitas esquinas, colapsando demasiado Río Breogán, e non vai a perdoar esos tiros Mombús Obradoiro. 8-9, Paco. 8-9 para o conxunto de Santiago. A primeira tripla do partido si é ahora. Aí tes o 2 contra 1 outra vez. Outro roubo de Thomas Scrap, un contra ningún. Canastra alta porcentaxe, pero semella clara norma defensiva. Cando Musa gana o eixo e quere atacar, inmediatamente saltar ou pechar moito a liña de penetración para obrigar a soltar o balón ou que poda cometer erros como este. Balón para Zana Musa.
Musa vai intentar a penetración, lanza canasta de Musa. Agora sí, porque sae dos indirectos con vantaxe, riza, e aí xa ten o espazo xerado para anotar. Bueno, pues Hobbs volve a intentar de 3, non vai a entrar, o rebote para Mahalbasi. Sube o balón Zana Musa, con el Alex Suárez, a penetración de Musa, canasta e adicional para Zana Musa. E pode ser a terceira de Alex Suárez, porque na transición defensiva non emparellan naturalmente, e Musa ten unha lectura moi boa dese aspecto, sabe que ten un xogador máis lento que a él e ademais con problemas de faltas, e decide atacalo, vai directamente a por Alex Suárez. Bueno, pois terceira falta persoal de Alex Suárez. Se vai ao banco, creo que entra Beliauskas. Terá unha adicional, entra Saco, xa o dixen, non? Polo Río Brogan, vai se Mahalbasi uns minutos ao banco. Sí, vai facer hoxe sí a rotación máis habitual neste equipo. Bueno, pois outra vez o Brogan por diante, 13-11, despois deste 2+1 de Musa, xa é o máximo anotador do partido. Scrap xogando con Robertson, vai haber unha falta persoal de Saco. A primeira falta para o xogador do Breo. Quere ser físico, evitar que Birutis poda gañar a posición cos dous pés en pintura, porque aí vai ter moito máis difícil poder paralo, poder frenalo. E ao mellor non está mal gastar unha falta nesas situacións, moito mellor que as dúas de ataque que cometeu en Murcia, por exemplo. Pues vai a sacar Scrap desde a liña de fondo para Hobbs. Sale Robertson, aí hai que ter moito cuidado, é moi bon anotador, lanza Robertson, erra, o rebote para Musa, volve a correr o Brogan, e cando millor está o equipo lucense, bloqueo de Saco, continúa o base do Río Brogan, non anota, o rebote para Saco, se lleva o balón das mans, pero impulsado por un xogador do Obradoiro, seguirá xogando o equipo lucense prácticamente cunha posesión en campo de ataque, 13 segundos. Chegar xogando esa situación de directo, Birutis aguantando, retrocedendo con Jordan Saco para que non haxa axuda, se poda controlar o rol do pívot congolés, pero despois moi importante, conocen ben as tipo de finalizacións de Bell Haynes por elevación e chega a puntear e dificultar o tiro o suficiente. 14 segundos de posesión, era do que falaban os colexiados, un segundo máis. Bueno, balón para Musa. O bloqueo de Saco con ex, que a defensa. Sergi Quintela completamente liberado, non entra o lanzamento, o balón que se perde. Scrap. O balón para Scrap, pelexan aí todos os xogadores finalmente. É Birutis o que o controla. Sigue xogando o Brogan, o balón para Hobbs, mal pase. Sí, moi mal pase de Hobbs, o que falamos da situación de bloqueo directo que a defensa do Obradoiro. Sigue con ex. Agora salta Robertson, o xogador máis próximo a cara dese bloqueo cando progresa Musa. Liberan a Sergi Quintela, nin tan sequera hai segunda rotación. Se non castigan esos tiros, vai estar moito máis cómoda a decisión táctica de Moncho Fernández. Kalinowski en pista, en lugar de Sergi Quintela, que é o que ti comentabas antes, que a defensa do Obradoiro tenía que estar tamén atenta a un xogador como Kalinowski, non? Bueno, lanzamento tripla de Musa, que non vai a entrar. O rebote para o Obradoiro, que está xogando por mediación de Robertson, casi un Robertson. Escrano, poste baixo, xogando ante Musa. Vai a pique, sai de recuperar, trae Belgés, o para Birutis, vai a anotar Birutis. O pase agora de Hobbs, atacando close out, penetrando e obligando a unha axuda máis para poder dobrar ese balón. Empate a 13, Birutis con 4 puntos. Musa, balón para Lukovic, canasta tripla, canasta de Marco Saúde, a primeira do Río Brogan de Marco Lukovic. Sí, eu creo que agora esa situación de bloqueo salta a Ellison, eso é o mellor o que non queren tampouco que sexa un grande, pero a resposta casi que busca casi un Robertson e a correr Río Brogan. E o rebote para Tribal Hayes correndo, o balón para aí con certos problemas, pero controla finalmente Lukovic, que lanza, non vai a entrar. Aí faltou un pouco de paciencia no xogador serbio. Sí, o feito de que sexa un 4 que xoga aberto, pero non tanto sobre bote, estando ademais ocupando poste baixo Saco, non pode progresar, e agora mala defensa, mala comunicación. Birutis anota e solicita tamén o troco.
16-15. Despois desta canasta, o punto número 6 de Está preparado Edgar Vicedo. O balón eles son de 5, Paco. para Kalinowski, non é a primeira vez que No, fai. Para eles é un 4,75, podemos falar así. Vai xogar nos 2 postos interiores, pero ollo porque se abre a pista, Sacco pode ter máis problemas, porque sí que necesita sair máis aló do tiro libre con el. Balón para Hellenson, reviravolta de Hellenson. Non entra. Salvou una Sacco. Barreu na Sacco despois de que botara no aro. Aí a piques de perder o Breogán. Estas pérdidas son as que poden decantar un partido. Que falábamos, son 2 equipos que cometen moi poucas. E agora Robertson máis pendente do contacto con Sacco para gañar o espazo que de finalizar. Canasta tripla, canasta de Marcos Saúde, de Tyler Kalinowski. Máxima diferencia do Breo, por certo, 19-15. En transición, Paco, gañando moitos puntos neses primeiros 7-8 segundos de posesión o Río Breogán. Robertson. Intenta a penetración. Agora sí que foi moito máis directo aro, a esquerdas. Eu creo que el mesmo autocorrixe a situación previa que comentamos, de buscar o contacto o mellor pola capacidade de intimidación de Sacco para xerar un espazo algo máis importante que poder finalizar e incluso sacar o 2+1. Pero creo que van a anular o tempo, Paco. Estamos colexiados. Que non o pediron nadie. Claro, ou está mal pedido, tarde. O que se pediu foi un troco polo que vexo. Bueno, pois efectivamente, se vai a reanudar o xogo, non hai tempo morto. Entra Iván Cruz no Río Breogán. E ollo porque Hobbs se vai ao vestuario. Marcha ao vestiario, non sei se pode ser algo fisiológico ou tuvo un golpe máis forte, porque realmente non o sigue ninguén do staff do Momoso Obradoiro, non parece importante. Non parece ser un tema físico importante. Bueno, balón para Musa. Musa, deixa para Kalinowski. A mesma falta en ataque, Paco, de Alex Suárez. Ahora fai Iván Cruz. Sí, repita a defensa next de saltar co home máis próximo ao manexador do bloqueo directo, e cando quere facer a segunda rotación porque queda a esquina, busca a pantalla Iván Cruz e os colexiados manteñen o mesmo criterio, creen que en movimento falta en ataque. Bueno, pues entra, por certo, Phil Scrap, hermano de Tomás, recén incorporado. Este é o terceiro partido que xoga co Obradoiro. Estaba na VTB rusa e por mor do conflicto sai dai, ten experiencia en ACB con Movistar Estudiantes. Bueno, pues aí temos a Phil Scrap. Sí, que vai xogar Ele Beliauskas, non dá rotación de base puro de momento Moncho Fernández, e o propio Beliauskas busca ese tiro de 3 que erra. E o rebote que é para Iván Cruz, pero perece tamén ben Jordan Sacco. 30 segundos para chegar ao remate do primeiro cuarto. Balón para o Río Breogán. É Zanan Musa, defendido por Beliauskas. Bloqueo de Sacco, continúa Zanan Musa. Por aí é imparable. E ademais o que fai é, esta ocasión, cambiar moito máis cedo de ritmo e despois co cambio de dirección outra vez para acomodarse a man esquerda, sen axudas, sen protección de aro. Eles son aí, non é tan importante como a Virutis, anota outra canastra máis. Eric Quintela fai a primeira sobre Philip Scrap. E Paco, o primeiro cuarto está a pasar volando, rapidísimo. A verdade que sí, vaise Musa ao banco. Sí, entra Cáchinas. A rotación habitual e antes entrou Eri por Bel. Para o ponte entre cuartos que gañe ese minuto e medio extra de descanso, porque normalmente con 6, 7 do segundo cuarto por xogar volve a estar en pista, non? Ven a falta feita agora polo Breogán, ainda non están en bonus, quedan 2 segundos. E ainda pode facer unha máis. Ainda pode facer unha máis. Esta é de Kalinowski, a cuarta. Tardaron en subilo no electrónico. Aí volve Brandon Hobbs a pista, por certo. Bueno, pues vai a sacar o Obradoiro 2 segundos 7 décimas. O bloqueo de Thomas Scrap para que reciba finalmente Hellenson, que lanza o balón que dá na parte superior do taboeiro. Chegamos ao remate do primeiro cuarto. Río Breogán 21, Obradoiro 17.
Mardo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soa e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceríasmontes.com. El breo se vive aquí, en Radio Lugo. Decía que xa rematou o primeiro cuarto con ventaxe do Breogán 21-17 e atención a este resultado, próximo visitante do Pazo, o Burgos vai gañando con claridade a Zaragoza 28-13, un resultado que non lle gustará nada aos de Santiago. No, pero aparte, Paco, un resultado entre rivais directos. Casademón Zaragoza está con 8 victorias. Hoxe creo que debutaba o seu novo adestrador tras ser cesado por Sarnau. Un chingo que empieza. Dusan Sakota, sí. Veremos porque a pelexa se Burgos é capaz de meterse con 8 gañados e un partido menos, nin Bombús Obradoiro, nin Fuenlabrada, sinceramente, nin Casademón Zaragoza. Eu non vexo a Burgos ao final. No, eu díxeno, sábelo perfectamente, Sí. que creía que iban salvarse, pero refírome que vai a meter no paquete de un posto de descenso con 8 sí. a equipos que en teoría, como Casademón Zaragoza, Unicaja gañou algo de folgos coa vitoria en Santiago a xornada pasada, bueno, que Andorra, equipos que están menos habituados a esa tensión. E eso hai que vivirlo, para saber o que é. Non todo o mundo a xestiona en condicións. Bueno, pois xogando Obradoiro, Beliauskas, deixa para Gelson. Gelson intenta penetración, atopa saica a defensa do Breogán, ven a axuda de Cáchinas e sube o balón Eric Quintela e falta de Phil Scrap. Vai a ser a primeira de Phil Scrap. 4 perdas cada en seu ao final do primeiro cuarto e a diferenza pois están os 5 puntos ao contraataque que lle dá a estatística oficial, máis algún máis en situación de transición nos primeiros 7-8 segundos, como comentábamos, de Río Breogán, que eu creo que marcou bastante ese marxe que foi capaz de sacar neses primeiros 10 minutos. Eric Quintela, canasta do base lucense, primeiros puntos para Eric, máis 13, 23-17. Hai a penetración de falta Phil segunda e a falta de Eric, porque semella ca cabeza cos seus ollos que vai buscar o pase a saída vertical que tomaba Beliauskas, pero inmediatamente ataca a liña de penetración que se abre, non colle ben de pesa a Eric Quintela, que ten que gastar a falta. balón para Obradoiro, que xoga Beliauskas, de novo con Scrag, este caso o menor dos Scrag. O que falábamos, Paco, a situación de pick and pop, saese o triple a Helenson, pero que a esquina desocupada, ademais, que non hai outra opción de rotación, salvo que o pívot este rápido, Saco pode sofrer e poden gañar tiros abertos como este. Kalinowski xogando con Eric Quintela. O bloqueo de Jordan Saco, continúa Eric. Eric deixa para Jordan Saco, aproximación de Saco, lata, canasta de Jordan Saco, ven a división de Eric na defensa do Obradoiro. A norma defensiva, se non está Musa, é defender afundido, flat, co pívot,
dalle esa capacidade a Eric de penetrar, inda que Sako queda por detrás do manexador, que non é fácil de atopar ese pase en salto. Finaliza unha boa situación e dá a resposta a Phil Scrap desde a liña de 3. Con unha canasta tripla, en un momento complicado por Obradoiro, pero aí está Jordan Sako de novo, anotando 4 puntos para o primo do Brogan. Outra vez pisando pintura cunha penetración, nesta ocasión de Kalinowski e outro balón dobrado. Xoga Beliauskas. Falta Kalinowski, moi clara. clara. Falta de Kalinowski. Sí, porque tenta ir agresivo. Cuidado, por riba. a segunda. E ca cadeira, de feito creo que vai a cambiar inmediatamente Mersic e vai a utilizar a estructura de Musa Cachinas, que non está de escolta, que non está a funcionar especialmente ben cando empregou en partidos anteriores. Agora con máis 7, veremos que parcial se dá con eles en cancha xuntos. De momento Musa le manda a Cachinas a defender a Beliauskas, que precisamente que ten o balón. Beliauskas para Phil Scrap, de novo Beliauskas, amaga o lanzamento, e falta de Cachinas. Non ten capacidade para aguantar esa finta de que lle poño o balón no chan. Bueno, pues é a terceira falta do Brogan neste cuarto. E vemos nas rotacións de Momus Obradoiro o motivo polo que Oliver non está na acta. Zurbigen de momento non fai nin a primeira rotación do base, confían en Philip Scrap. O balón para Phil Scrap con Henderson. Virutis. E ben Sako, duro, agresivo. E o rebote para Iván Cruz. Moi ben a defensa de Jordan Sako. Fana Musa, sale aí Virutis. Máis agresivos con eles no bloqueo directo sempre. A norma cambia si é Musa ou si é calquera outro dos manexadores de Río Brogan. Eric Quintela, enfrente de Lola Elson. Lanza canasta importante. Tripla. Canasta de Marco Saúde de Eric Quintela. Canasta triple. A máxima diferencia do partido hasta agora para o Río Brogan. Despois desta canasta triple de Eric Quintela, Moncho Fernández, que ten que pedir o seu primeiro tempo morto no Pazo dos Deportes. Río Brogan 30, Momus Obradoiro 20. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo. Multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. Ofertadas máis de 4.000 prazas de emprego público en Galicia. En Nos Oposicións preparamoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades con clases presenciais e virtuais. Dispoñemos dun campus virtual e dunha app que che permitirán unha interacción constante a través de calquer dispositivo móvil. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466 ou no noso centro de Lugo na Rúa Monforte 9, Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Xogando Obradoiro, relembren 30 para Brogan, 20 para Obradoiro. O balón aí para Virutis. Muy bien Eric Quintela recuperando, correndo Eric Quintela. Agora para con bo criterio o base lucense. Excelentes minutos de Eric Quintela, 5 puntos. Está funcionando, a segunda unidade. 5 puntos en tiro tras bote, que é moi estrano en Eric. E moi importantes para o seu equipo. Mago o pase de Mahalbasi, pero último en tocar a ele son 4 segundos de posesión. Bueno, hai tempo para un ataque máis. Aí se disculpa Mahalbasi, un pouco frivolité, pero bueno, ele o vía claro, non? É parte do seu xogo, xa intentou en Murcia unha asistencia por detrás das costas. E falábamos da tripla previa de Eric Quintela, cambio defensivo con 7 segundos ou menos no bloqueo directo, que é moi habitual. Eles son dalle un pouco de espazo porque é evidente que saben que non é un bo tirador, por eso gañen importancia ese tipo de canastras. A tripla de Mahalbasi que non entra o rebote para Eric Quintela, que sin embargo perde, aí vai Scrap anotar, canasta de Scrap e falta de Mahalbasi, mala decisión agora. Está Scrap moi atento ás liñas de Paco, de pase Paco. Está atacando a Sunga e outra vez. Bueno, pois vale a canasta máis adicional para Thomas Scrap. É o punto número 6, podré incrementalo. É a primeira de Mahalbasi.
vai ser Quintela con moi bo traballo banco. Sí, moi ben. Unha rotación excelente, 5 puntos, un roubo, un rebote, dándolle un bo ritmo ao equipo a nivel ofensivo. Mágoa desta perda. 7 puntos para Thomas Scrap porque non desaproveitou o adicional, xogando Tribal Hayes, que entrou por Eric Quintela. Aí temos o base canadiense, compañeiro de los hermanos Scrap na selección, por certo. Musa, Tribal. O balón para Mahalbasi, no poste baixo, xogo de costas do pivo do Brogan. Quere sacar para Tribal, hai que lanzar, último segundo. Eu creo que erra Mahalbasi na decisión, porque ten a Virutis metido na área restringida, é o momento de finalizar el. Pasouse de pouco egoísta. Bueno, non sei se iban a cambiar agora a defensa sobre Musa, porque nesta ocasión, despois da situación de man a man para encadear con bloqueo directo, non saltaron co xogador máis próximo, deronlle máis capacidade para poder decidir o bosniaco. Entrou Edgar Vicedo no conxunto de Obradoiro, que é precisamente o que ten o balón. Para Thomas Scrap, falta de Musa. É a primeira falta persoal de Zana Musa. E agora, pois é o tempo morto que o solicita Belco Mercy. Río Brogan 30, Monbus Obradoiro 23. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982-220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Y aquí estamos viviendo desde un Pazo dos Deportes abarrotado con un grandísimo ambiente. Estamos a 5 minutos 57 segundos para chegar ao remate da primeira metade. O Brogan gaña por 7 puntos, 30-23. Ainda caberá agora lanzamentos de tiros libres, creo que para Thomas Scrap, co que se podía reducir esta diferencia. Sí, que está moi activo, como estamos a falar. Gañou dúas canastras de bandexa tras roubo. Agora quenda de tiros libres para él. De momento, eu creo que o mellor xogador de Monbus Obradoiro no partido. Xa foi un dos millores con minutos no partido da primeira volta. Bueno, pois segundo lanzamento, primeiro aproveita. O segundo tamén. 9 puntos para Thomas Scrap. 30-25. Son 5 puntos consecutivos deste xogador. Mahalbasi, aí forzando a Virutis. Mahalbasi saca para Tribal, lanza Bell, non vai a entrar, o rebote ben pechado agora polo Obradoiro, foi as mans de Robertson, de Cassius Robertson. E xogando agora Hobbs, que voltou a pista. Vicedo, poste baixo para Thomas Scrap. Si, queren ao mellor sacarlle unha faltiña máis claro. a Sana Musa, e saben que ademais non vai a ser tan agresivo. 2 máis para Scrap, 7 puntos seguidos para él. E horrible pase de Iván Cruz para poñer o balón en xogo. Meteu un compromiso a Musa, e os rebotes ofensivos, ollo Paco, porque tanto vai o cántaro que outro máis. Terceiro rebote ofensivo, Scrap, a ver se desta vai. No, tampouco, por balón último para tocar o Obradoiro. xogador de Río Brogan. O pase de Iván Cruz é horrible. Meten un compromiso a Musa que por non pisar liña lateral e salvar esa situación mete o balón no campo outra vez e podes abrir un parcial importante para Monbus Obradoiro este tipo de erros. Bueno, pois é o que hai que limitar estos erros. Balón agora para Vicedo, excelente a Pizarra con esa situación de indirecto que inmediatamente riza para atacar o aro, vai moi por detrás,
canastra outra vez de alta porcentaxe e Paco parcial creo que de 0-9. 0-9, sí. Que se rompe. No, porque falla Mahalbasic a máis sinxela que vai ter en todo encontro probablemente. Erra Mahalbasic. Bueno, pues esto que decíamos ao principio, non? Estos pequenos erros son os que poden marcar as diferencias. A pique de recuperar a Ibel Hayes. Vai a sacar o Obradoiro. Xa en campo da defensa do Brogan. Vai a sacar Hobbs. Para Robertson. E agora Robertson que se equivoca. Sí, pero queixase que é Sergi Quintela o que lle dá o balón por detrás. É certo que o xogador lucense mete a man. O que non sei é se o suficiente para impulsar o balón ou obriga no intento de controlalo a que Robertson lle dé coa palma da man. Bueno, pois aí temos a defensa do Obradoiro agresiva. El balón para Tribal Hayes. El Hayes quere xogar con Keko Mahalbasic. Boa e a falta agora Hobbs. clarísima de Hobbs. Sí, pero unha boa falta, sí, porque teñen o cambio defensivo no bloqueo directo, buscan o mismatch interior, e Hobbs, que é moi intelixente, unha falta de equipo nada máis, a primeira para él, en canto recibe Mahalbasic, gasta falta para que non poda xogar esa vantaxe. Vai a sacar Tribal Hayes desde a línea de fondo. O balón para Mahalbasic. Mahalbasic de nuevo para Bell. Scrap, o bloqueo de Bell, a aproximación. E Paco, fíxate en Scrap como quere pechar liñas de pase a Musa e despois está totalmente afastado do ataque de Río Brogan. Non vai a facer axudas. Vai intentar o que sucedeu no partido de ida, se lembras, que hubo momentos no que foi quen de obrigar a Musa a estar sin balón moito tempo ou a finalizar en situacións comprometidas. Bueno, pues ahora que hubo falta de Lukovic, de novo dos tiros libres para Milutis. E o parcial pode medrar hasta o 0-11 aberto, Paco. De momento Milutis anota o primeiro, 7 puntos para él, leva 11. Thomas Scrap, o máximo anotador do partido. Segundo lanzamento para o lituano, tamén vai dentro. Pues aí está ese parcial 0-11 aberto. E Río Brogan necesita reaccionar. Vamos a ver si lo hace el equipo lucense. Después de este parcial, o balón para Musa. Aí temos a axuda de Vicedo. Cambiando directamente con él. Vai xogar un contra un. Vaise Musa. Falta baixo. Gastar a falta baixo. Neso Vicedo tamén está sendo listo. Porque aí en canto ve que co primeiro paso á esquerda esteno superado, empregas máis para frenar a progresión e van a dar abaixo. Creo que non son tiros. Ahora están falando os colexiados, veremos que deciden ao final. A falta de Vicedo, logo tamén é verdad que saiu a pasear un pouco o brazo de Musa, sí, de Musa, que impacta, que creo que o que van a revisar. É máis que probable que revisen eso, pois ollo Paco, porque si realmente creen que tal, pode ser antideportiva. Sí, sería a segunda falta de Musa e unha antideportiva que lembremos sempre que hai que ter en mente o que sucedeu aquí con Ángel Delgado. Sí, ou unha técnica ou outra antideportiva te vas ao vestiario. Bueno, pues ir revisando os colexiados. Musa, home, a verdad, é dicir, eu creo que fagas o xogo co brazo cando te están aí presionando, me parece que é un xesto bastante habitual. Sí, o que ocorre que coa ventaxa, que sempre é unha vantaxe ter do instant replay, os colexiados tamén eu creo que de xeito acertado este tipo de situacións é mellor revisalas. Que o revise está ben, pero quero decir que non creo. No, eu creo que non vai pasar nada. A falta, efectivamente. Falta de Edgar Vicedo, sacará o Río Brogan, porque é a terceira do Obradoiro. Troco, marcha Mahalbasic, volta a pista Jordan Sacco. O Brogan, que ten aberto un parcial de 0-11, pasou do 30-20 a perder agora por un punto, 30-31. Balón para Tribal Hayes, estamos a 3 minutos e medio. Mira outra vez Scrap. E agora Hobbs moi listo porque buscaba a porta atrás, porque Scrap está agora mesmo conseguindo que Musa non reciba. Pois vai a sacar Tribal Hayes. Outra vez. Non deixa que reciba Musa. O balón é para Lukovic, ahora sí, no medio campo prácticamente. 9 metros, máis, 11. Bueno, pois aí vai agora Musa. Xoga para Sacco. Sacco para Tribal Hayes, completamente só, non vai a entrar. O rebote con Pelexia, Sacco, balón para o Obradoiro. Esas triplas, despois da continuación curta,
aínda que non estaba de todo ben a rotación do Obradoiro, Saco, para evitar o mellor un posible falta en ataque, decide dobrar ese balón con bo criterio a Bell Haynes, que estaba liberado porque era de donde chegara a axuda para controlar a continuación do congolés. Era unha mágoa. Pues outra vez Scrap, anota Scrap, 13 puntos, está comendo literalmente a Musa. Sí, o feito teñen un sistema de distracción do outro lado do campo e lo que fai é 2+1. Ahora sí que superou a Musa. Bueno, pues Musa ahora falta sí de Scrap. anotou. Se racha por fin ese parcial de 0-13. E o que falaba do sistema anterior, o Obradoiro xoga moito con señuelos nos seus sistemas, unha saída de indirectos no lado esquerdo que non é o que queren xogar, buscan ese corte circular onde gañe esa pintura Thomas Scrap. Está a facer un partidazo canadense con pasaporte británico. Bueno, pues Musa que tamén anota Empato o partido. adicional, empato partido a 33. A ver si esto sirve para espolear o conxunto lucense. Balón para Hobbs. Hobbs. Van seguir buscando castigar a Musa. Claro. Lanzamento de Scrap, agora non. O rebote para Lukovic. Tribal Haynes ordena, coloca aos seus compañeiros, o bloqueo de Saco. Balón para Musa, Musa con Scrap, continúa Musa. Se abre Lukovic, pero Musa lanza, non vai a anotar. El rebote para Hobbs. Non está fino tampouco Musa no tiro exterior. Non está tan cómodo. Eu creo que é máis pero mérito. Pero xa non hoxe, digo nestes últimos partidos. Sí, eu creo que hoxe é máis mérito, pisou a liña lateral Robertson. Eu creo que é máis mérito tamén de Thomas Scrap, porque ao final cando tú tes que traballar tanto para poder chegar a recibir o balón, cando podes chegar a apresurarte a tomar unha decisión a destempo. Bueno, pois a falta de 2 minutos 7 segundos para chegar ao remate da primeira metade, novo tempo morto no Pazos Deportes de Lugo. Río Brogan 33, Obradoiro 33. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606-233-950 606-233-950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceríasmontes.com. El breo se vive aquí, en Radio Lugo. Xogando Tribal Haynes para o conxunto lucense, mal pase, moi mal pase, moi abaixo para Jordan Saco. Perde o equipo lucense. Oitava perda do Río Brogan no partido. Son moitas. Monbus Obradoiro eleva 7. Bueno, aí temos a Robertson. O balón para Vicedo. Hobbs deixa a Virutis. Bueno, non quixeron pitar igual falta que aí, podría ser perfectamente Musa para Bell Haynes, para Sergi Quintela. Sergi Quintela non anota, dubidou. Si, tiña que gastar o tiro dende a esquina curta, porque despois, cando quere facer aproximación, chega Virutis e aí é cando colle máis medo. Cando tiña a esquina curta tiña totalmente liberada a 4 metros. Non se pode duvidar, hai unha situación de lanzamento. Despois da finta, bote tiro a 4 metros. Bueno, pues vai a recuperar o Brogan por unha boa acción de Jordan Saco, moi activo no partido de hoxe. De momento mantén o Monbus Obradoiro, a rotación no 1, sin aparecer Zubirgen, con Philip Scrap. Non creo que tenha ningún problema, porque senón non ten sentido que este Oliver fora da convocatoria. Seguro que non, pero certo é que a chegada de Philip Scrap máis Beliauskas, que son dos manexadores que sí que poden alternar un pouco esa situación en que ningún sexa un base puro e darlle, eu creo que máis dinamismo e sobre todo máis capacidade anotadora, máis amenaza. Vai a sacar Bell Haynes. Cambian con sacador. Para Saco.
De novo Hayes para dirixir o ataque do Brogan. Pide o bloqueo de Sacco, continúa Bell. Bell Hayes, sigue Bell Hayes, lanza Bell Hayes, non anota. O rebote Pérez aí, Bell Hayes, Sacco, canasta! Canasta de Jordan Sacco, ademais adicional porque hai falta personal de Birutis. A pelexa de Sacco, e non esquecerme que Bell Hayes foi a polo seu erro no tiro e tamén molestou o suficiente para que ese rebote en ningún caso estivera limpo. Bueno, pues primera falta para Birutis, lanzamento adicional para Jordan Sacco, que non aproveita, pero a súa canasta volve a poñer o Río Brogan por diante no marcador, 35-33. Precisamente Birutis. No, falta de Bell. De Bell Hayes Casmans. A primeira, isto levará a línea de tiros libres a Birutis. Sí, porque é que Monbus Obradoiro entrou en bonus faltando alrededor de 6 minutos deste cuarto. Bueno, pois dous lanzamentos de tiros libres para Birutis. Anota o primeiro. 9 puntos para Birutis. Un lanzamento máis para o lituano. Tampouco perdoa. 4 de 4 para el dende o tiro libre. Empatan outra vez o encontro. Empata 35, efectivamente. Estamos xa no último minuto da primeira metade. Quintela. Balón para Lukovic. Lukovic ven sobre Vicedo. O rebote de Sacco, quizá con moito impulso. Se foi o balón das mans. E ollo porque menos mal que o pase de Robertson non foi bo, porque quedara a defensa liberando totalmente a Thomas Scrap no lado dereito da pista. O balón é para Robertson, continúa Robertson. Quere sacar para qué? Para Phil Scrap, este para Birutis. Birutis con Sacco, Sacco duro aí. Falta de Sacco, metendo, non se pita. O balón para Phil Scrap, lanza no último segundo. E canasta para Phil Scrap. Tería sido mellor a falta de Sacco, que para min existía, porque co antebrazo empurra, porque agora castigou con esa tripla aberta. Non saben por a quen. Non teñen claro ningún dos dous. Bueno, creo que vai a sacar o de casa. No, creo que Pérez mirou simplemente a Carlos Cortés e cun xesto debo decir que era claro, porque ni tan siquiera hubo conversación previa. Pues vai a sacar 4 décimas. A ver si pasa como en Alacante. É o que te estábamos usando antes. Bueno, pues o balón aí vai, ten que ser un... Non entrou. Non entrou o palmeo de Musa. Chegamos ao descanso do partido, Edgar. O Brogan tuvo o seu momento con ese 30-20, pero aí hubo unha caída generalizada do equipo lucense. Sí, o parcial de 0-13 chave para a recuperación de Monbus Obradoiro. Moi bons minutos co tripleta exterior Eric Quintela, Sanan Musa, Cáchinas, e despois con máis problemas en canto Obradoiro pois atopou por unha banda certo castigo a defensa de Sanan Musa con Thomas Scrap e por outra unha capacidade no tiro de 3. Foron aumentando as prestacións aí. Bueno, pois no Breogán o máximo anotador nesta primeira parte foi Sanan Musa con 12 puntos. Por parte do Obradoiro, Thomas Scrap con 13. Tempo de descanso no Pazo dos Deportes. Río Brogan 35, Obradoiro 38. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Ofertadas máis de 4.000 prazas de emprego público en Galicia. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades con clases presenciais e virtuais. Dispoñemos dun campus virtual e dunha app que che permitirán unha interacción constante a través de calquer dispositivo móvil. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466 ou no noso centro de Lugo na Rúa Monforte 9, Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores.
Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo. Multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada. Ou faga as súas reservas no 606 233 950. 606 233 950. E síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram. Ou en carniceríasmontes.com. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982 220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, pues tempo de descanso no Pazo dos Deportes, aínda 10 minutos por diante para que se reanude o partido, que se manteñe dentro dous parámetros de absoluta igualdade. O Brogan que tuvo o seu momento no principio do segundo cuarto cunha diferencia que chegou a ser de 10 puntos, 30-20 eran os millores momentos dos de Belko Mirsi, pero en ese momento o Brogan sufriu un parón que aproveitou o conxunto de Moncho Fernández para endosar un parcial de 0-13 e volver a poñerse por diante no marcador. O Brogan está sin ritmo, faltalle ter certa continuidade no seu xogo e tamén está pagando pois algúns erros tanto de pérdidas como nos rebotes ofensivos. De feito, unha posesión do equipo de Santiago traducido en 4 rebotes ofensivos consecutivos. Outro dato, Belgeis menos 7 de valoración en este primeiro tempo, e isto é algo realmente a ter en conta para o que pode venir a continuación. Bueno, pues todo por decidir, por lo tanto, total igualdade no Pazo dos Deportes. Lembramos o resultado: Río Brogan 35, Obradoiro 38. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castro Verde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo. Multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. Ofertadas máis de 4.000 prazas de emprego público en Galicia.
En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades con clases presenciais e virtuais. Dispoñemos dun campus virtual e dunha app que che permitirán unha interacción constante a través de calquer dispositivo móvil. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466 ou no noso centro de Lugo na Rúa Monforte 9, Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982-220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. Tienes veneno en la piel y es que estás hecha de plástico fino. Dicen que tienes un tacto divino y quien te toca se queda con él. Y si esta noche quieres ir a bailar, vete poniendo el disfraz de pecadora, pero tendrás que estar lista en media hora, porque si no yo no te paso a buscar. Pero primero quieres ir a cenar y me sugieres que te lleve a un sitio caro, a ver si aceptan la cartilla del paro, porque si no lo tenemos que robar. Yo voy haciéndome la cuenta de cabeza y tú prodigas tu sonrisa con esmero y te dedicas a insultar al camarero y me salpicas con espuma de cerveza y aquí te espero en la barra del bar mientras que tú vas haciendo discoteca. Como te pases te lo advierto, muñeca, que yo esta vez no te voy a rescatar. Te crees que eres una bruja consumada y lo que pasa es que estás intoxicada y eso que dices que ya no tomas nada, pero me dicen por ahí que sí, que sí, que sí, que sí, y dicen que tienes veneno en la piel y es que estás hecha de plástico fino. Dicen que tienes un tacto divino y quien te toca se queda con él. Dices que yo no soy tu hombre ideal, mientras ojeas con soltura una revista y me pregunto si tendrás alguna pista o alguna foto de tu tal para cual. Te crees que eres una bruja consumada y lo que pasa es que estás intoxicada y eso que dices que ya no tomas nada, pero me dicen por ahí que sí, que sí, que sí, que sí, y dicen que tienes veneno en la piel y es que estás hecha de plástico fino. Dicen que tienes un tacto divino y quien te toca se queda con él.
seguimos no Pazo dos Deportes. Edgar, esto de Radio Futura. Sí, porque eso foi a era petición. un compromiso que tiña aí Lolo contigo, non? Correcto. Bueno, pues ha cumplido o compromiso. No, Xosé, bueno, porque non hai tempo para música, porque esto está que arde, Edgar. 3 puntos por enriba o Obradoiro. Eu decía no descanso que o Brogan tuvo o seu momento e que comprensiblemente aí é onde se veo abaixo e marcaba bueno, dúas cousas. Unha, o Brogan con moita intermitencia, sin continuidade no seu xogo, sin ritmo. E a outra cousa que me preocupa creo que é o -7 de Traibel, non termina de entrar e iso é fundamental. Sí, ademais, o que falamos antes de dar paso ao descanso, o feito de que o mellor momento se deu compartir a segunda unidade con Cachinas, Eric Quintela xuntos. Creo que son 13 puntos dentro do banquiño a media parte o Río Brogan, tamén cunha boa aportación de Jordan Saco. Os dous equipos con moitos problemas dende a liña de 3, pero é certo que a aparición dos dous triples no segundo cuarto de Monbus e ese parcial 0-13, pois, bueno, delle un poquinho máis de amplitude o conxunto de Moncho Fernández. E con respecto a Bel Haynes, levámoslo comentando en estas últimas xornadas, está pasando por un momento onde eu creo que o nivel físico está peor, e a partir de aí pois hai tomas de decisións, e tamén vai ligado un pouco a certo, porque tivo un par de triplas abertas que errou, pois non está atopando o que un base como él tamén precisa, que é anotar, ter opcións para que o balón nas mans poda executar. E aí, bueno, como sempre decimos, cando hai unha destas patas falla, hai moitos problemas. Bueno, que se vaya a reanudar o partido, moitísimo ruido aquí no Pazo dos Deportes. Quedan 47 segundos para que dé inicio o segundo tempo. Decía que aquí casi estamos vendo a mitade da selección de Canadá, ¿no? Los dous Scrap, Cliver Hayes e tamén Robertson. Sí, hai moito representante, e agás Bel Hayes, todos con outros pasaportes, porque Cassius Robertson ten pasaporte xamaiquino, Cotonou, e os irmáns Scrap pasaporte de Reino Unido. Pero xogan que a selección de Canadá. Sí, son todos nados en Canadá. E os irmáns... Sí, los irmáns Scrap naceron... bueno, é unha historia un pouco rara, de un protectorado británico e da que pertenece a Canadá. De feito, os irmáns Scrap non xogaron na Liga Universitaria Norteamericana como Cassius Robertson con fixo en Missouri ou Bel Haynes con fixo en Vermont. Eles xogaron na Liga Canadense Universitaria, que se chama o CIS, que xunto con Conor Morgan de Andorra hai 3 xogadores ACB que pasaron por esa competición universitaria. Bueno, que vai a empezar xa a segunda parte. Vai a poner o balón en movimento Monbus Obradoiro. O que xoga é Hobbs. Alex Suárez, que non volveu desde a terceira falta no primeiro cuarto. Insisten con Scrap en poste baixo para tentar buscar a Sanan Musa e castigalo, obrigalo a traballar atrás. Pois aí se vai Scrap, intenta o lanzamento. Os dous máis para él en situación de poste, con algunha de corte, son 6-8 puntos que non pode frear Sanan Musa, ademais que esa obriga defensiva o que asomete o Monbus Obradoiro tamén lle pode pesar despois no outro lado da pista. Bueno, pois aí está agora Mahalbasi, que ten que xogar con Iván Cruz. Non teñen as ideas claras, ni moito menos os xogadores do Brogan. Kalinowski. Que canastrón de Kalinowski para pechar a posesión, porque tamén estivo moi ben defendida por Monbus Obradoiro. Kalinowski 2 faltas, modifica o quinteto Belko Mersic no inicio do terceiro período ca súa presenza. Aí está Scrap, que está sendo gran protagonista do partido. Non quiso ou non pudo facer chegar o balón a Birutis, e agora canastón de Robertson. A resposta de Robertson a Kalinowski, tamén contra o final de posesión, unha canasta de moitísimo mérito, e 2 posesións de diferenza para Monbus Obradoiro, 3-7-4-2. Bel Hayes, balón para Kalinowski, de nuevo Bel Hayes que vai a dividir a zona, deja Mahalbasi, moi ben agora trae Bel Hayes. Sí, porque trasladan a vantaxe que a salida de indirectos de Kalinowski, o ser un gran tirador, obriga a gravidade que pode ter o seu tiro a saltar a axuda, penetra Bel Hayes aproveitando
que o seu defensor está saltando na axuda, balón dobrado, e agora como está Monbus Obradoiro, apareceu Hobbs, outra tripla para él, creo que a segunda, se non me corrixes, Paco, A segunda do base norteamericano. A segunda tripla do base americano, 39-45 é a máxima do Obradoiro do partido de hoxe. Balón para Mahalbasi, ataque. Moi clara, sí. A ver o que Falta pinta. moi clara. Sí, falta de Mahalbasi. E a quen lle fixo a falta? A Thomas Scrap. É a segunda. Xa o dicía ao inicio da retransmisión, a mí un xogador que me encanta dende sempre, pareceme un todoterreno, é capaz de aportar en cada faceta deste deporte. Bueno, pois a situación que pouco a pouco vai se poñendo máis complicada para o Río Breogán. Balón aí no poste baixo para que xogue Birutis con Mahalbasi. Mahalbasi ten dúas faltas. Sí, pero estivo moi ben Mahalbasi no inicio da situación defensiva, obrigando a Birutis a recibir moi lonxe do aro, e despois quixolle facer a de afastarse cando inicia o pivote para que non teña referencia e o contacto, pero controlou ben Birutis a situación, e xa tan preto do aro, anotou moi sinxelo, e agora a penetración de Musa, reclaman que pode haber goaltending, non o revisan, co cal teñeno moi claro. Miguel Ángel Pérez, Sí. o dixo do primer momento, Que o fixo balón a estaba indicación. arriba, que estaba Sí. ainda en trayectoria ascendente no punto máis alto, e sacará Haberá dos tiros os libres, tiros eso libres, sí. perdón, de Sana Musa, sí. Haberá dos tiros libres para Musa. Bueno, pues que os puntos de Mahalbasi na acción anterior foron os primeiros despois do primeiro cuarto. Estuvo sin anotar no segundo cuarto. No segundo cuarto tampouco anotou Lukovic. No segundo cuarto tan solo anotou 4 puntos Musa e Kalinowski e Bell tampouco anotaron. Eric Quintela sí, con Eric sí, pero digo dos importantes, ningún no. deles. Bueno, balón para Musa, los dos. Anota os dos lanzamentos. ...41-47... Alex Suárez. Balón para Hobbs. A mí dá a sensación de que está moito medrou no partido Monbus Obradoiro, sí, estou completamente de acordo. O balón para Jos, aí non pudo armar o brazo porque se foi. Llega Thomas Scrap, lanza Thomas Scrap. Como está Thomas Scrap, porque buscan outra vez a situación de poste baixo co canadense para atacar a Musa, saca un bo pase que lle esvara das mans a Hobbs, por eso non pode lanzar, e Camán, punteada, gasta ese tiro, e agora a perda de Sana Musa, botou una no pé, e o que dicías, Paco, eu creo que Monbus Obradoiro foi medrando co paso dos minutos, e a bancada do Pazo está a acontecer e a darse conta desa situación, de que está caendo un pouco o seu equipo. Bueno, pois é o momento do Obradoiro. A ver, aí va Robertson, non vai a entrar, o rebote para Kalinowski. Bueno, o público pide falta, que pudo existir. Balón para Sana Musa. É a máxima de Monbus Obradoiro este máis novo, Sí. verdad? Kalinowski delante del Robertson. Mahalbasi no poste baixo. Lanza Defendeu moi ben Mahalbasi. Birutis, ademais é moi grande. Non entra, balón para Iván Cruz. Xoga para Tribal Hayes. Sobrante que anotar para que isto non se complique ainda máis. Ahora Falta vai de Haas. Tribal Hayes. Non No, vale. no. A bancada protesta, Paco, pero para min está ben pitado, porque a falta Para de mí tamén. Hobbs é antes de que poida dar o primeiro paso, porque se ve superado, quere gastar ademais a falta. Para min está ben asubiado esta situación. Para mí tamén está ben pitada. Bueno, pois xoga o Brogan. De novo intenta Tribal Hayes diante del Birutis. Como mismatch, a ver como decide Berge xogalo. se quere ir para dentro, lanza de dos, non vai a anotar, o rebote para Mahalbasi. Falta na outra parte do mismatch, que Brandon Hobbs quedase no cambio do bloqueo directo con Mahalbasi, que logra metelo debaixo do aro para pelexar o rebote ofensivo. E a terceira falta Philip de Scrap a Hobbs. pista, mantén esa rotación. De momento, Fernando Zurbigen, o base argentino con pasaporte italiano, sen aparecer no partido. Vai a sacar o Ganden da liña de fondo. Creo que tamén ten moito que ver, independentemente de xogar con base puro ou non, que a situación de Monbus Obradoiro tamén require algo máis de experiencia en certas situacións. Eso é máis en un partido como este. Exacto. Bueno, balón para Musa. Musa que se quere ir. Penetración de Musa. Canastón de Sana Musa. 16 puntos para o bosnio. Cada vez que pode ir a esquerdas
é moitísimo máis difícil de parar. Xogando Robertson. Robertson cambia completamente de lado, balón para Thomas Scrap. Bueno, xogaron moi ben. Invirten o balón e inmediatamente Philip Scrap lee a situación. Estaba agochado en línea de fondo o seu irmán e mete ese pase. Thomas Scrap, que está a facer un auténtico partidazo, Paco. Para o partido Mersic. Como xa fixo no partido da primeira volta, 20 puntos para Thomas Scrap, sendo protagonista do partido, e o que está decidindo de momento a ventaxa que se empeza a ser significativa do conxunto de Santiago. Tempo morto no Pazos Deportes, Río Brogan 43, Obradoiro 52. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castro Verde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, pues restan 5 minutos 22 segundos para chegar ao remate ao terceiro cuarto. A diferencia do Obradoiro de 43-52, pero tengo que insistir. Máis que a diferencia, o que realmente me preocupa desde a óptica do Brogan é que o Obradoiro está levando o partido como el quere. Sí, agora mesmo quen domina o ritmo, quen domina onde queren poñer o balón, que queren xogar, como queren xogar, o equipo de Moncho Fernández, sobre todo dende o parcial do 0-13. Podemos ampliar o tramo de encontro onde se están atopando moito máis cómodos, están a ser superiores ao Río Brogan. De feito, agora nesta saída de tempo morto, outra vez a bancada tentando empurrar aos celestes, porque estáse decatando de que a situación non é moi propicia e o partido está nese momento onde Monbus Obradoiro pode chegar a romper. Bueno, pues é Traibel que se apoia Kalinowski, Traibel Hayes, a penetración. Agora sí. Canasta do base. 4 puntos non anotaba desde o primeiro cuarto. Outra vez saltando co xogador que está na punta máis próxima, ese indirecto para impedir que poda chegar con vantaxe o tirador de Río Brogan. Atopou o camiño da penetración e con ese tiro en carreira pudo castigar por fin Traibel Hayes. Bueno, pues Thomas Scrap. O gran peligro, agora quere xogar con Ale Suárez, o balón que lle bota na rodilla, recupera o Brogan. Sí, estaba man que mete Kalinowski. Estaba defendido por Belhens, pero Ale Suárez fai unha cousa que non debe facer nesa situación, que poñer balón no chan. Evidentemente, o balón para Traibel Hayes, 4 minutos e medio para chegar ao final do terceiro cuarto. Agora sí aprieta as gradas do Pazo dos Deportes. O balón para Kalinowski, con Traibel Hayes, en frente del Phil Scrap. Kalinowski, sí! Canasta tripla, canasta de Marzo Saúde, de Tyler Kalinowski. Saídas de indirectos, Paco, dende a chegada de Mersic, Kalinowski estaba en menos de 0,9 puntos por posesión nese tipo de acción, cando antes da chegada de Mersic superaba 1,2 puntos por posesión, fundamental para abrir a pista, e agora Brogan medrando e ollo. Veremos si antideportiva de Cassius Robertson a ver Abel Haynes. Eu creo que se isto fora fútbol sería tarxeta seguro. No, tarxeta sí. Se desentende do balón. Veremos que deciden os colexiados. Eu creo que pode ser antideportiva claramente. Van a revisar Miguel Ángel Pérez, pues pode ser un momento árbitro, pero tamén sabe que vai isto. Pode ser un momento importante, parcial aberto para Río Brogan. Si esto termina sendo antideportiva, Paco. Imos ver o que deciden os colexiados, porque, bueno, cambia o conto de que seña ou non antideportiva. De momento siguen revisando os colexiados. Creo que o parcial, se non me corrixes, é 5-0. Vendo a repetición antideportiva. Estaba vendo a repetición agora polo ordenador. Claramente, Robertson se despreocupa do balón, sí, incluso nos estábamos un pouco tapados. Cambia a súa trayectoria para chocar contra Traibel Hayes. Pois o parcial de 5-0, se non me corrixes, que agora ten aberto Río Brogan, máis a situación de tiros libres e balón, pode ser un momento tamén importante no encontro. Bueno, pois a antideportiva de Robertson é a primeira.
Anota Traiber o primeiro tiro libre. E ademais cuarta de equipo, claro. Está en bonus xa tamén Río Breogán. É un momento creo que moi propicio para que o equipo de Veljko Mrsic poda reengancharse, ademais como está a bancada do Pazo Universitario. O Pazo levando en volandas o equipo no momento máis complicado, ainda que haya por aí que dice. Repite sistema. Bueno, pues o balón iba a meterme un serrín mellor que non. Bueno, balón para Mahalbasi. Falta Pasos, persoal de Milutis. Sí. Falta persoal de Milutis. Tiros libres, o que falábamos do bonus. Pode ser un momento importante de partido, porque o Brás se pode vir arriba como se está vindo agora o xaneiro do conxunto lucense, cambiante. Sí, casi é mellor non decir casi agora nada para escoitar como está a vibrar a bancada celeste, apretando, xa o falábamos antes, e coñecendo perfectamente o momento de debilidade que estaba a pasar 2 minutos atrás o equipo. Bueno, pues aí está Mahalbasi anotando os dos lanzamentos desde a línea de persoal. Empate a 52. E xogando Phil Scrap con Robertson. Thomas Scrap, estoy pode con todo, pero erra. O rebote para Iván Cruz, empate a 52. O Breogán que chegou a perder por 9 puntos. 43-52, devolveu o parcial de 9-0. Gana Musa, penetración de Musa, entra, non entra. Saese, pero vai manter a posesión porque o último en tocar é Milutis. Seguirá xogando, pero estuvo ben a acción de Musa. Sí. Isto é o que ten que hacer o Musa, divide ben. Cambiaron outra vez as normas defensivas, non están apretando tanto no bloqueo directo con Sanan Musa, está algo máis solto. Veremos cos trocos, porque ahora vai xogar Ellison outra vez de 5, a ver como xestiona isto ofensivamente. É certo que non está atinado no partido, pero ten moita calidade. Esas situacións de pick and pop en ataque con Mahalbasi pode facerlle dano. Balón para Kalinowski, non arma o tiro, a piques de perder, xa o tiña catado, pero recupera Traiber Hayes. O balón para Iván, non. O rebote para Mahalbasi. Mahalbasi gana a liña de fondo, deixa para Musa. Non, pero sí, al final. Iván Cruz. Palmeo de Iván Cruz. O Breogán de novo por diante no marcador. Van a revisar, creo que van a revisar si tocan rede algún dos xogadores do Río Breogán cando está o balón na circunferencia, no cilindro imaginario do aro, porque claro, se toca a rede, Paco, non vale. Non vai a valer a canastra. De todos modos, agora mesmo ata que anulen esa situación, en caso de que anulen, o parcial é 11-0 a prol do Río Breogán. O parcial no segundo cuarto Obradoiro foi de 0-13. Bueno, pues a ver agora que acontece esta decisión dos colexiados. Si hai efectivamente alguén que toca a rede ou non. Non. Nadie toca a rede. Ao caer, si efectivamente hai un roce, pero nadie tira da rede. Non creo que haxa. Non sei por que tardan tanto. Non sei se teñen o mellor problemas co circuito interno, cas Pode imaxes ser, que lles ofrecen pero os colexiados. Aquí Alex Gato a primeira sabiu que... Si, de feito, ten que ir por detrás da mesa. O mellor, polo que estou vendo desde aquí, creo que o monitor que teñen hacia a pista está en negro, sí. ten problemas. Sí que se ve, sí. Bueno, pois xusto quedan 3 minutos para chegar ao remate do terceiro cuarto. O máis positivo que podemos decir é que o Breogán a reacción que tivo, sí, claro, sen dúbida. No momento, un momento complicadísimo co Obradoiro 9 puntos arriba, pero además o que decíamos en esos momentos, ¿no, Edgar? Que es que Obradoiro estaba xogando moi cómodo, sabendo perfectamente onde está, e o Breogán sin continuidade, e isto mudou nos dos últimos minutos. Sí, e ademais moi importante o feito de que foron a falta antideportiva, son 2 puntos máis, é a presión que exerce sobre a defensa do Obradoiro ter que estar máis tempo traballando e ademais incapaz de conter o parcial que xa estaba aberto. Eu creo que é unha desas accións que, bueno, que axudan a que o equipo contrario, neste caso Río Breogán, apareza e volva a estar en partido. Creo que alguén dixo por aí unha ocasión que aquí no Pazo a xente animaba cando o equipo gañaba. Bueno, pues, que lle poñen ao seu terceiro cuarto. Seguro que o vai a ver esta semana, ademais, porque claro,
pero hoxe o público volve a estar dando unha gran elección, pero non só a la hora de animar, é dicir, permítanseme a expresión, como se fora un adestrador, a lectura do partido que está facendo o público. Anulan a canastra. Anulan a canastra. Pois non entendo. Quedou parcial en 9-0 de momento, balón para Monbus Obradoiro. Non entendo, polo menos a repetición que vi, me daba a sensación. Pode ser tamén segundo de posesión, non sei que segundo de posesión quedaba. Si é por, desde logo, porque tocaron a rede, non entendo, pero bueno. Agora non teño na cabeza o segundo de posesión exacto no que quedaba. Sinto porque o mellor era outra opción que podrían estar revisando. Claro, nosotros aquí non temos monitor, o vimos, bueno, pues hai unha repetición polo portátil. O balón agora é para Phil, non entra, Phil Scrap, o rebote para Musa. Falta de Beliauskas, sí. A falta de Beliauskas, es que están cortando moitas ocasións, se fan ben, claro. Sí, claro. O Obradoiro con moitas falsas salidas. E sobre todo, ademais, despois do primeiro cuarto, onde a transición, ese 7 e 8 primeiros segundos de posesión de Río Breogán deu moitos froitos, é normal que busquen, bueno, claro, pero estando en bonus é máis complicado, porque vai ter opción Musa de anotar dende o 4.60 en do tiro libre. É ben certo tamén que encontraron un tiro liberado na esquina outra vez, cerraron dous bastante abertos os irmáns Scrap, e pasando por unha crise de acerto agora mesmo o Monbus Obradoiro. Anota o primeiro Zanan Musa de 0, agora sí. Vamos a ver se supera ao parcial a decena. Sí, xa está Musa en 18 puntos. E o parcial efectivamente xa é de 11-0 favorable ao Breogán, 54-52. Xogando Phil Scrap. Buscaba o seu irmán, finalmente xoga con Beliauskas. Aí temos o vai a pick and perder pop. Beliauskas, a pique estuvo de recuperar aí Mahalbasi. O lanzamento de Hellenson non vai a entrar. Esa man de Mahalbasic, Paco, é fundamental porque outra vez buscaba Coidado, a situación. terceira de Kalinowski. Falaba da man de Mahalbasic que obriga a ter que volver a recoller o balón, a agarralo a Beliauskas, porque volvían a xogar a situación de final de posesión co bloqueo directo e a esquina desocupada, abríndose Hellenson, que chegaba bastante liberado, pero Beliauskas non pudo dar o pase no timing que buscaba por esa man de Mahalbasic. Vaya, xogo Obradoiro. Beliauskas, da penetración, quere xogar con Hellenson. O Edgar Vicedo vai a sacar para qué? Para a calidade dos pases está 3 tendo agora segundos, problemas. vai a ter que lanzar. Non deixa para que seña Vicedo que lance. O balón que lo toca Aro. O rebote para Musa. Este é o momento do Breogán. Lukovic. Ellison, vai a van valer a dar, a canasta. van a Vale dar. a canasta. Vale a canasta de Lukovic. Aí está o parcial 13-0 de Volto. Problema na calidade dos pases de Monbus Obradoiro nestes dous últimos ataques para o partido Moncho Fernández. Bueno, pois o Breogán que devolve o parcial a Obradoiro 13-0. O equipo lucense que se volve a poñer por diante no marcador. Tempo morto que solicita Obradoiro. Río Breogán 56, Monbus Obradoiro 52. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada. Ou faga as súas reservas no 606-233-950. 606-233-950. E síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram. Ou en carniceríasmontes.com. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. 56-52, a ventaxe ahora é do Río Breogán, un 54 para chegar ao remate ao terceiro cuarto. O Breogán que foi quen de recuperarse de un moi mal momento. Obradoiro chegou a gañar por 9 puntos de diferencia, 43-52, con un endemoniado Thomas Scrap que está sendo de novo protagonista do partido, pero Breogán supo reaccionou realmente ben devolvendo ese parcial de 13-0, pero realmente o que isto ven a indicar, Edgar,
é que, bueno, vamos un pouco por rachas, por falta de continuidade. É dicir, que aquí vai haber partido hasta o último momento. Sí, ao final tamén estes impulsos tamén veñen un pouco determinados pola tensión e polo tipo de partido que é. Non hai que esquecer que, bueno, Río Breogán está nunha situación máis cómoda, pero Obradoiro está nunha situación cómoda, está pero pelexeando se a partir de agora podemos apoiar tamén os pés, pois mellor, sí, moito ¿no? mellor, claro. Estamos sentados ben. É mellor estar tumbado claro, que estamos ben sentados, pero sí. se podemos ter as pernas en horizontal, pois mellor que o que se está xogando hoxe. Bueno, balón para Mahalbasi. Mahalbasi defendido por Hellenson. Sí, aquí vai buscar a superioridade no 5. Lástima. Sí, unha mágoa. Non entra o lanzamento de Mahalbasi. É un emparellamento que nos dous lados ten as súas inconvenientes e de momento estamos dos adestradores tentando castigar e falta un ataque de Sergi Quintela porque os corpos atravesalos non é tan sinxelo nesa persecución defendendo indirecto, pois barreu a Hellenson que era o bloqueador. Un Hellenson, eu teño que recoñecelo porque o que quere dicir que eu desto pois xa vou moi sustiño. Pensaba que iba a ser un dos xogadores do ano. A min gústame moito Hellenson. Ten o seu maior problema non é que non este producindo algo, que está preto de 13 puntos por partido, senón que está con moi malas porcentaxes, por debaixo do 30% da liña de 3, e despois non está no rebote como mellor debería. Que acusa unha certa indefinición nos postos que xoga. Para min é un 4,5, pero máis 4 que outra cousa. Que ocorre? Que tamén neste sistema de Moncho Fernández, telo de 5 ca ameaza claro. que é dende a longa distancia pode ser algo moi importante. E agora queixase Mahalbasic dun golpe na faciana. Non sei se é tan duro como semella polos xestos de dor. Agardemos que non sexa nada importante. Non é nada. Sigue queixándose da posible falta. Sí, pero por eso decía, non sei se tanto está ensinando a posible marca ao colexiado que mira directamente para outro lado. E o banquillo do Breogán advertido. Sí, porque se levantaron todos a parte protestar. De Miguel Ángel Pérez. E aparece, creo que por primeira vez no encontro, Álvaro Muñoz, dando unha rotación máis nesta segunda metade porque Thomas Scrap aínda non descansara. É a primeira vez. Bueno, pois aí vai, xogando Phil Scrap. Intenta penetración, baixe hacia o aro. Paco, que falamos dos cebos, buscan esa situación co Strager, co doble bloqueo indirecto no lado dereito da pista, queda todo ao lado esquerdo e directamente vai a atacar ese un contra un a Abel Hayes. 54, non teria que ser 56-54, non. E agora perda de balón de Río Breogán. No, porque está Sergi máis rápido que ninguén e ademais gaña unha falta e unha quenda de tiros libres. Non debeu de valer a canasta de Lukovic logo por si marca o marcador, empata 54. Déixame ver que dá a estatística oficial por si pode ser un erro da mesa contra as túas anotacións e confirmámolo agora. O Movistar, Paco, puxeron e quitaron. 5-4, 5-4, sí. 5-4, 5-4 da estatística oficial. Logo, mira tamén, xa que estás aí, os puntos que leva Lukovic. Bueno, balón para Sergi Quintela. Primeiros puntos, 6. Pues non. 3. Ah, 3, pois non valeu. Non valeu a canasta de Lukovic. Sergi Quintela anota os dous final puntos. Pero bueno, ao final te razón, xa tes o 5-6-5-4 no electrónico. A final, a verdad, sempre se impón. E agora falta de Eric Quintela, que daba unha por gastar con 35 segundos no electrónico. Eso é o que fai o Baselucense. Terceira. E 32, posesión, Mombusa Obradoiro. 32 segundos, terceira falta persoal de Eric Quintela. Vai a sacar Sí, pero está pedindo que se seca a pista porque Philip Scrap caeu dentro da cancha. O Breogán agora está con Eric Quintela, con Sergi, con Musa, Sacco e Lukovic. O Obradoiro, pois vemos a Phil Scrap, vemos a Álvaro Muñoz, tamén está con Hellenson, Virutis e Biliauskas, non? Sí. Bueno, pues vai a sacar Phil.
Medio minuto para chegar ao remate do terceiro cuarto. Balón para Álvaro Muñoz. Minutis con Jordan Sacco. Jordan Sacco aguantando a Minutis. Está llegando a Eixo. Minutis se levanta pasos. Estivo moi ben Jordan Sacco, moi ben Sacco. sobre todo porque posicionalmente, sabendo que aínda que ten capacidade de xogar sobre ambos os dous sombreiros, é máis perigoso si gana o Eixo. O centro da pintura foi negando sempre ese ángulo e gastou moito bote e daí a perda. Vai a entrar de novo Kalinowski. Aquí xoga, arrisca un pouco do Belko buscando unha última a posibilidade de anotar na última posesión. Exactamente. 13 segundos, 3 décimas para o remate do terceiro cuarto. Recibe Kalinowski, deixa o balón a Musa. Defendido agora por Álvaro Muñoz. Aí vai Musa, se vai a ir ante Álvaro. Falta de 2+1. 2+1. Moncho Fernández, o que cabreo se de Moncho Fernández, primeiro pola febleza da defensa 1 contra 1 de Álvaro Muñoz, que ten que saber que valle querer atacar a esquerda, e despois porque non hai unha rotación defensiva. Bueno, pues que 2 puntos para Zana Musa. É o punto número 20 xa para o Bosnio. E Paco, de momento partido, un cuarto cada equipo dominando, primeiro para Río Breogán, o segundo claramente para Monbus Obradoiro, e casi podemos falar dos primeiros 4 minutos do terceiro cuarto tamén para Monbus Obradoiro, pero a reacción importante e agora, bueno, pode pechar este terceiro cuarto estando con 2 posesións de vantaxe. Bueno, pues gritos de MVP, obviamente dirixidos a Zana Musa, que terá un adicional. Quedarán 4 segundos despois do lanzamento do xogador do Breogán. Bueno, pues imos ver si se lanza finalmente. Aí vai. Pero Paco, quedan 4 segundos. Quedan 4 segundos. Cambios de balonmán tamén en Monbus Obradoiro, que sacou a xente que poda tirar, erra, e ollo a carreira Thomas Scrap. Thomas Scrap. Vai a lanzar desde moi lonxe. Tapona Tribal Hayes. Chegamos ao final do terceiro cuarto con ventaxa do conxunto lucense, pero Edgar, queda todo o mundo, quedan 10 minutos e tal como foi o partido, realmente pouco se pode adiantar. No, igualdade máxima, altibaixos en ambos os dous equipos, difícil pronosticar si Río Breogán vai ser capaz de manter esta continuidade que gañou nos 5 ou 6 últimos minutos de cuarto, ou si Monbus Obradoiro volve a topar o camiño aro, porque é certo que leva un apagón ofensivo importante dende ese 43-52, que nas túas notas podes me dicir en que minuto foi, Paco, 43. O 43-52, en que minuto se deu aproximadamente? No minuto 25. Son 2 puntos en 5 minutos de Monbus Obradoiro, apagón absoluto. Bueno, pues tempo para que dé inicio o último cuarto. Río Breogán 58, Obradoiro 54. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo. Multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. É o momento do Breo, é o momento do Pazo, porque o partido está en xogo nos próximos 10 minutos, que como veñimos comentando, bueno, pues pode acontecer calquer cousa tendo en conta como foi o desenrolo do partido. Os xogadores do Breogán que xa están na pista. E agora fainos do Obradoiro con 11 victorias. O Vasca Verás favorable co Andorra, con Betis, ao millor con Burgos pola diferencia do primeiro partido. Xa é moi difícil que o Breogán se metera en problemas. Pero que millor que conseguir a 12ª para estar xa tranquilos de todo, non? Pois este é o camiño, vale? Pois xoga aquí o Obradoiro por mediación de Hobbs. Hobbs para Robertson. Mete a man Sergi Quintela. 5 segundos de posesión. Que deixa 5 segundos de posesión Obradoiro.
Vai a sacar Hobbs. Para Robertson. Robertson para Hobbs de novo. Lanzamento de 3 triplas. Brandon Hobbs. Por fin, para Mombuso Obradoiro cae un adentro. Triple moi importante para o conxunto de Moncho Fernández, porque, bueno, de comezar outra vez con sequía anotadora, Río Breogán podería, bueno, intentar ese break neste inicio de último período. Musa, canasta que non Rebote entra. ofensivo, O falta Alex rebote Suárez para abaixo. Lukovic e falta de Cuarta. Alex, que será cuarta. Cuarta de Alex Suárez. Sí, Sacará o Río Breogán. Vai manter en pista para que dé a rotación ata onde chegue. Eri para Musa. Musa. Ai, saliuse o balón, doulle contra un pouco máis forte contra Taboeiro. E isto fixo que non entrara. Falta E aí a Sergi falta Quintela clara, sí. Tiña que facela. A segunda para Sergi. O Breogán leva 3 triplas. Leva 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6. O Obradoiro máis cerca da súa media. O Obradoiro que o Breogán. Robertson. Sumalle outra máis. Triple. 0-6 para abrir o último período. Mombuso Obradoiro e outra vez logran poñerse o mando do electrónico. 58-60. Despois da canasta de Cassius Robertson. Canasta tripla. Eri Quintela. O lanzamento de Quintela. Canasta de 7 Eri. puntos para él, asumindo responsabilidade de tiros tras bote, que non é onde máis eficiente se mostra o base lucense. Importante ollo porque está aos 8 segundos a piques. Vanlle hospitar, sí. Perda de balón de Cassius Robertson. Pois recuperará o Río Breogán. Ahora cada balón, cada posesión, cada perda Vale ouro. é Sí. É non definitivo, pero o valor medra exponencialmente según vai avanzando un partido que está tan igualado como este. Cuidado co estado anímico de un e outro equipo que tamén pode pesar chegar ao final dun xeito de outro. Balón para Lukovic. Outra vez estaba atacando a liña de pase Thomas Scrab a piques. Musa. Balón para Sergi, anota Sergi, non. Sí, pero ese tiro está aberto porque Sí, a posición ten que defensiva está pendente da posible penetración ás esquerdas de Musa, pero non lle importa tanto que, bueno, gaste esa tripla Sergi Quintela. Balón para Thomas Scrab, Virutis. Hobbs para Virutis. Virutis, Alex Suárez quere irse hacia adentro. Deixa Scrab, lanzamento dificilísimo. Recupera o seu rebote, tampouco entra. O balón que anda polo chan. Loita. Aí se tiran todos por él. Loita. O balón loita, balón para Frecha Breogán. para Breogán. Balón para Breogán. O espazamento, o espaciado, non sei exactamente a palabra para non caer no término en inglés de Mombuso Obradoiro, horrible neste ataque, e despois o erro de Alex Suárez, que ten que dar o pase a esquina onde está aberto Thomas Scrab, que despois está na obriga de tirar ese tiro en carreira con 2 segundos de posesión. Por certo, Burgos vai gañando, sigue gañando con claridade a Zaragoza, 18 puntos Pues arriba. ese a verás, 68-50. esa verás, Paco, pode Claro. ser chave. Todos. No, pero Tal como ese en estaba concreto, eso, sí. porque se quedan os dous con 8 victorias. Moitos problemas en Zaragoza. Bueno, pues de momento xogando o Breogán con Eri Quintela, que está facendo un moi bo partido. Agora O mesmo este bloqueo de ataque Lukovic, un pouco sigue peor, pero Eri. o Gallao soluciona. Eri que bo deixa pase. para Saco. Vai caer. 2 máis 1 e ademais a ver a falta. Estivo ben Eri Quintela porque non mismatch non ten medo de atacar agresivo e vai para dentro. E outro balón dobrado que levanta Jordan Saco, que está vivindo ofensivamente desas opcións, pero facendo un bo partido, eliminado Alex Suárez. Quinta falta persoal de Alex Suárez. Vale a canasta de Jordan Saco, 8 puntos para él. Moi bo traballo defensivo. E o Breogán que xa está outra vez por diante, aínda que ainda non subiu. Sí, e xogando agora con 3 pequenos, porque fai coincidir a Eri Quintela, Sergi Quintela e Kalinowski Ahora sí. neste momento de partido para darlle un respiro a Musa, que non fixera rotación. E ollo porque gaña o rebote Lukovic e outra falta. De Henderson en este caso.
É o que falábamos do rebote. En certos momentos, Mombuso Obradoiro, cando non ten o 5 puro, e incluso agora con Virutis, concede estas segundas opcións que lle limitan momentos a aproveitar como que estaba a ter despois dos dúas triplas consecutivas para arrancar o último cuarto. Bueno, pois é o Brogan o que volve a ter a posesión, o balón é para Eric Quintela, con bo criterio volve sobre os seus pasos para dirixir o ataque estático, continúa Eric diante del Viruti, lanza Eric, palmeo de Sacco, palmeo de Jordan Sacco, 10 puntos para él. Cambiou o ángulo de bloqueo no último momento e outra vez agresivo Eric Quintela e outra vez Jordan Sacco, Cabasoira aproveitando pois balos dobrados, segundas opcións. Moi bo partido do congolés. 64-60. Ollo Helleson de 3 triplas. Ten moita capacidade anotadora. É certo que as súas porcentaxes este ano non son boas, pero ten moita ameaza. Son os seus primeiros puntos. Sí. Primeiros puntos para Helleson. Triple importantísima para o seu equipo. E agora Lukovic a continuación. Lukovic que anota. É o punto número 5 para Lukovic. Ollo Brandon Hobbs, tripla. Cuarta para o ex de Cáceres, ex de Bayern Múnich, ex de Alba Berlín. Thomas Scrap, 23 puntos con esta de Oldenburg. De Oldenburg, ex compañeiro de Mahalbasic, por certo. Empate a 66. Xogando Kalinowski, balón no centro da zona. Falta Robertson. E a falta de Robertson. A segunda do canadiense. Que dúas triplas, Paco, de Mombuso Obradoiro en momentos importantes. A de Ellison. E que son 4 as que levan anotadas. Creo que só anotaron de 3. No que vai de cuarto, escápaseme algunha anotación. Triple de Hoss, triple de Robinson, triple de Helleson e triple de Thomas. 12 puntos nesas 4 situacións. Bueno, pues aí Sergi, que non vai a anotar, pero Kalinowski. Outro rebote longo que gaña Río Brogan. Ai, e agora Viruti sí que e ademais a falta de Kalinowski. Eu creo que esa pequena frustración de errar un tiro sin selo para él. É a cuarta, hai que ir ao banco. No, de feito creo que está Musa preparado, vai no proteger un chisquiño, a lo menos Mersic. Sí, sí. Musa e Mahalbasi. Empate a 66. Vai se Sacco, volve Mahalbasi. Sí, o mellor un troco nun momento onde Jordan Sacco estaba cómodo. Veremos como sae esta decisión que o técnico croata leva a cabo. Vai a sacar Hobbs. Iso xa para Thomas Scrap, auténtico protagonista hasta agora do partido. Sí, pero máis apagado na segunda metade. É certo que non tivo, salvo a primeira posesión, dúas posesións da segunda metade, tivo menos recorrido, pero agora por falar anota, pero recupera o seu propio rebote. Quere xogar ataque sí, porque pasa o brazo por envolver. Exactamente. Falta persoal en ataque. Que estaba a falar, eu creo que el tamén é consciente de que lle está a custar máis ter opcións nesta segunda metade, agora forzou en exceso, pese ao segundo esforzo a agradecer buscando o seu rebote, quiso levantar outra vez o balón nunha situación onde tampouco tiña unhas liñas de pase moi claras porque estaba pechado ca propia vertical do aro, pero era moi complicado de levantar ese rexeite. É a terceira falta persoal de Thomas Scrap. Balón para Musa que se quere ir hacia o aro. Ten que sacar para Sergi, a penetración de Sergi, cambia de brazo. Muy difícil. Sí. Lamentase Sergi Quintela, se cabrea ver con Mersi. Quería que o balón se xogara máis, obviamente. Que pase. E mira agora Thomas Scrap, non entra. E o falta no rebote de Musa a Virutis. Que pase a topar a picado Brandon Hobbs, que hoxe está destacando moito polo seu tiro de 3, que é unha cualidade que ten, pero é un excelente pasador. Pero o que todo era sair a cara para Thomas Scrap na primeira metade, comeza a torcerse un chisquiño máis neste momento de partido. O mesmo sistema de fondo, Paco, que aproveitaron na primeira metade, lembras? Creo que era con Alex Suárez nesa ocasión. Agora con Thomas Scrap, recollendo ese indirecto rizado inmediatamente para ir a polo aro. 4 puntos, co mesmo sistema, erro importante de Río Brogan conceder esas canastras tan sinxelas. E perda de Musa. Non, pero quedan 6 segundos. Eri lanza de 2, canasta de Eric Quintela para empatar o partido. 9 puntos para él. Está Eric Quintela hoxe.
Empata 68. Robertson, defendido por Sergi. Continúa Robertson, quiere romper. Robertson, canasta de Robertson. Atacalle claramente a Mahalbasic, cambio de ritmo, supera o imposible de conter ao manexador. Canastra. Pues jugando de nuevo Brogan para empatar. Quedan 4 minutos para chegar ao remate. O balón é de Zanan Musa. Vai xogar un contra un. Defendido por Scrap. Continúa Musa. Deixa para Sergi. Sergi vai a lanzar de 3. Creo que está tomando moito esta tiros agora. tena que gastar porque quedan 4 segundos de posesión, pero non está nada atinado. De feito, creo que Mombus Obradoiro xa de inicio de partido non lle está importando tanto concederlle máis espazo a Sergi Quintela para poder incluso invitalo a xogar certas situacións de un contra un como as outras penetracións que buscou neste último cuarto. Cuarta de Eric Quintela, que se vai ao banco xunto co seu irmão. Aparece Kalinowski, que tuvo ese minuto e medio de protección cas súas 4 faltas, pero agora ademais do mal momento ofensivo de Sergi Quintela totalmente desatinado, pois aparece en pista. Porque a defensa do Obradoiro se volveu a acomodar, estaba pensado e deixaba esos tiros liberados, con Kalinowski non o vai a poder facer. Bueno, aí vai Robertson. Outra vez, superando un contra un a Kalinowski. Está listo tamén aquí Moncho Fernández nesa situación. Ve a entrada de Kalinowski, situación de aclarado total para buscalo, porque se non pode frenalo, Quinta eliminado, sabe que ten unha febleza defensiva nese momento e vai a por él. Bueno, pois nova canasta de Cassius Robertson. Quedan 3 minutos 33 segundos para chegar ao remate do partido. Río Brogan 68, Obradoiro 72. Ofertadas máis de 4.000 prazas de emprego público en Galicia. En Nos Oposicións preparamoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades con clases presenciais e virtuais. Dispoñemos dun campus virtual e dunha app que che permitirán unha interacción constante a través de calquer dispositivo móvil. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982-815-466 ou no noso centro de Lugo na Rúa Monforte 9, Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, Edgar, hai que volver a empurrar un pouco porque a situación 6-8-7-2. Bueno, non é que seña insalvable, obviamente, queda todavía moito, pero o Obradoiro parece que volve a coller o que falábamos antes, non? Desos momentos de continuidade de un e outro equipo. Sí, colle unha onda boa se fora isto surf, aproveitando o acerto da liña de tiro de 3 puntos, 4 anotaron, e despois que eu creo que está un momento de Brighton Hobbs de bastante clarividencia, máis esta situación que ven de pizarra claramente, de atacar a Kalinowski cas 4 faltas, nese un contra un. A ver o que decide Belcomerci. Balón interior de momento. E aí para Musa, error de Zanan Musa. Que mago, porque esa foi das que se viu en Murcia 3, 4, ata 5 veces. Que bandexa máis sinxela estragou o bosniaco. Pois atención a este ataque do Obradoiro. Moi importante. Pode ser medio partido. Non sei si tanto. Robertson, bueno, mira, erra, o rebote para Mahalbasi. Musa, balón para Kalinowski. Ahora Kalinowski, tripla, canasta tripla, canasta de Marzo Saúde, de Tyler Kalinowski. Sí, castigando a situación de balance, repiten sistema, e agora Musa controla ese corte, máis agresivo, máis duro, casi taponando a Scrap, pero Magua, outra bandexa un pouco precipitada, falta de Belheims. Decía que repetía o sistema outra vez. E Obradoiro, esa situación de cebo cos indirectos nun lado da pista. Nesta ocasión non busca un contra un do manexador, senón ese corte así en semicírculo, a veces chamanlle Marana Cat, de Thomas Scrap, que fai moi ben porque ademais é moi grande. Claro. E vai para finalizar sobre a súa man forte, sobre a man esquerda. Mahalbasi, que pide apoio do Pazo na liña de tiros libres Virutis, 4 de 4 no partido de hoxe. E volver o que fai o lituano agora desde a liña de persoal. O primeiro erra. O primeiro que erra no partido, ademais. Claro, xa dicía 4 de 4 hasta ahora. Segundo tiro.
para Birutis. Agora sí, anota. Sí, sigue sendo unha posesión de diferenza, 7-1, 7-3. Partido de momento que, salvo sorpresa, pode decidirse nun cara ou cruz, con 2 minutos e medio por xogar. Balón para Tribal Hayes. Indirectos de Kalinowski. Balón para Kalinowski. Deixa aí. Esbarullo, balón das mans. Que mágoa, porque o que fixo Kalinowski foi perfecto. Para retroceder sobre os seus pasos. A gravidade que falamos do tiro de 3 de Kalinowski obliga a que o pívot saia a tapar esa posible situación. Dobra o balón, pero a Lukovic esbara o varón xusto cando ten que finalizar a canastra máis sinxela que vai ter no encontro. Mahalbasi, de 3, non entra. Non é o tiro, o rebote para Kalinowski. Tribal Hayes desde a súa posición. Sí! Sí, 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 sí. Canasta tripla, canasta de Marzo Saúde. Para Tribal Hayes, o Brogan por diante, 7-4, 7-3. E Moncho Fernández desesperado con ese rebote ofensivo que concederon a Kalinowski. Desesperado. Ahora rebote de deseo de Zanamusa. De tiros libres. Le falta Perso a la cuarta de Thomas Scrap. Pero a desesperación de Moncho Fernández con ese rebote defensivo que non pecha Cassius Robertson e yo gaña, Kalinowski é absoluta, porque ademais implica a tripla posterior e que Río Brogan tome o mando, erra o primeiro lanzamento Musa desta quenda, Sanan Musa. Erra o primeiro, ten o segundo lanzamento Sanan Musa. Agora si o anota. Sí, a situación é semellante, unha diferenza de posesión, pero agora mesmo está favorable a Río Brogan. Balón para Obradoiro. Que importante esta defensa, Edgar. O balón para Robertson. Creo que era falta de Mahalbasic. O bloqueo tamén. O bloqueo de Birutis. Birutis saca para Hellenson. No, hombre. Hellenson erra. O rebote para Kalinowski. Minuto e medio. 90 segundos para chegar ao remate. O Brogan que vai gañando 7-5, 7-3. Ten a posesión do balón. Pide calma. Tribal Hayes. Aquí pode estar agora si medio partido, Edgar. O balón para Musa. Musa non entra. Tampouco Palmero de Mahalbasi. O que xoga agora. Volve o Obradoiro. Que minuto final. 1 minuto 5 para chegar ao remate. Estamos a pique de entrar nos últimos 60 segundos agora mesmo. O balón para Hobbs. Hobbs para Robertson. Robertson con Kalinowski. Bloqueo de Birutis. O lanzamento de Robertson. Non vai entrar. O rebote para Birutis. 2+1. No. A falta non a poden facer. O tema é, sale máis agresivo Mahalbasic nesa situación de bloqueo directo. A tripla é difícil porque ten que equilibrarse no aire Cassius Robertson, pero a recuperación no rebote de Mahalbasic non pode ser moi rápida por las súas condicións atléticas. Ten posición de baixo do aro Birutis, ninguén é capaz de interpoñer o seu corpo para alonxar un pouco da pintura e despois o empurrón claro cando xa non hai opción a frear a un 2-17 a metro do aro. Bueno, pois Birutis que pode volver a poñer o Obradoiro por diante no marcador. Empata 75, ten un lanzamento adicional. Non sei se quedará alguén para subiar este tiro libre aquí no Pazo. Anota. Mais un Monbus Obradoiro, 49 segundos, Paco. 75-76. O balón para Tribal Hayes. Este balón vale seu peso en oro. Algo máis, creo. Buscan as saídas de Kalinowski. Bueno, pois Tribal Hayes quere xogar aí debaixo. Lástima. Non entrou. Están protestando de tocar a rede. Que falábamos e Pérez dá canastra, pero dá canastra para poder revisala. Claro, ahora la revisan. Exacto. Claro. Ahora van a revisar as xogadas. Xa temos aí a Lesgato atento a xogada no seu portátil. Eu creo que alguén tocou a rede, pero non sei se un xogador de Monbus Obradoiro ou un xogador de Río Brogan. Home, se o do Río Brogan sei un pouco estúpido. No, pero pola pelexa de posible rebote. Claro, eso sí. Entón, dende aquí é moi difícil esta. A de Musa tiña o claro, pero esta non se vería decir quen pode tocar a rede. Que alguén a toca, seguro. Imos ver si
que decisión toman os colexiados. Paco, 33 a segundos. importancia do rebote. Monbus Obradoiro Vale. deixándose rebotes defensivos no tramo máis importante do Vale a partido. canasta. Vale a canasta de Lukovic. E ademais un lanzamento adicional. O sistema vale que, a canasta de Marko Lukovic. o sistema que buscaban era para a saída de indirectos de Kalinowski, pero decide rachalo Belhens no 1 contra 1. Ve que o seu defensor está un pouquiño máis atento a posibles axudas e a partir de aí ese balón dobrado a Lukovic. Bueno, pues ahí va o lanzamento adicional de Lukovic. Hay que meterlo, no sobra absolutamente nada. 33 segundos para el remate, lanzamiento de Lukovic. Sí. Entra el lanzamiento de Lukovic. Non pide tempo Moncho, aínda que lle quedaba un, decide non gastalo neste intre de partido. Bueno, y volver ahora. Balón para Robertson. Esta é a posesión do partido. Super agresivo Mahalbasic, esgotou o bote, No, saca ya falta, tiros libres. Moi agresivo Mahalbasic, sabe que a falta, ademais, escuela balcánica de querer ter a última posesión. tampouco é un mal negociado. No, porque evita unha posible canasta de 3, un 2+1, quedan 20 segundos. Si non comete ninguna estupidez, ao menos, no peor dos casos, tes asegurada Desa a última prórroga. tú, además Mersic ten 2 tempos mortos disponibles. Pode preparar algo. Bueno, pois de momento anota Robertson o primeiro dos lanzamentos. Atención a este posible rebote, que non hai opción, anota. Empate a 78. E de momento Mersic tampouco pide tempo morto. Pois a Pide piques. tempo morto. Vou falar ben que xa a tensión do partido. De momento non o decide gastar. A prórroga ten a na man, Claro. pero quen o vai a gastar… Pero para eso… quen o vai a gastar… No, é cambio, é Vicedo. o cambio. Entra Entra parece moi raro. Vaise Helenson non. Sí, Helenson. Pero de momento Mersic, según o electrónico do Pazo, ten 2 tempos mortos disponibles. Como ten a prórroga na man, semella que o quere Obradoiros ten bonus tamén, Por lo tanto, se hai unha falta e tiros libres. 12 segundos, o balón para Musa. 9, 8, continúa Musa. Musa contra lanza Musa. Canasta de Musa. Canasta de Musa a falta de 4 segundos. A falta de 4 segundos. E 5 para décimas. o remate. Mais 2 Río Brogan, tempo morto Moncho Fernández. Agora sí, que por para eso, atacar, claro. Por eso se pedía. Por eso quiso gardalo un pouquiño máis. Tempo suficiente, ademais, ca posibilidade de sacar en campo ofensivo. E a marcha Radetzky que sona no Pazo Universitario. 80-78, non imos a publicidade agora porque se está xogando o partido, quedan tan solo 4 segundos e 5 décimas, imos decir as décimas, porque desde onte estou convencido de que as décimas duran máis do que parece. E sabes que ademais non todas as mesas son iguais. Non, dende logo. E que máis eu vimos 3 décimas que deron moito de sí tamén. Sí, tamén. En Málaga, con 3 décimas, o Brogan gañou un partido recibindo fora da línea de 6,75 un pivo, baixando o balón e tirando. E o tío que estaba na mesa de Málaga aínda non despertou da siesta. Bueno, non da siesta, non que era foi pola mañá. Sí, fora partido de domingo mediodía, 12 media da mañá. Exactamente, creo que foi a primeira vez que tuve o placer de contar con Edgar Paz nunha retransmisión. Porque outra cousa non, Edgar. Pero si alguien se vai a colocar as medallas, ahora gallega ou non sei que ou tal, aquí o descubridor foi este. Además, sí, sin Pues que xa eu está. soubera. Non sabía nada de eso. Pero xa cho dixera. Bueno, pues aí estamos. Hai que ir renovándose, Edgar. Balón, 4 segundos, 5 décimas. A ver que ten preparado Moncho Fernández e a ver a defensa de Río Brogan. Canto está 4 en segundos xogo que valen un partido e para algo- Monbus Obradoiro vale moito máis incluso. Para nos estirar as pernas. O balón aí para Jos, lanzamento de Jos. Non entra. Sáeselle. Vai gañar o Brogan. Vai gañar o Brogan. Vai gañar o Brogan. Gañou o Breogán. Remata o partido. Errou Jos o último lanzamento triple. Errou Jos. Esto leva a vitoria o Río Brogan. E é que é importante que decías para o Obradoiro
pero ahora sí xa podemos decir que o Brogan está… salvo catástrofe inesperada… A ver, con 12 eu creo que xa estaba, pero con 12 xa casi… O sea, é imposible. No, pero bueno, partido como esperábamos, tremendamente disputado. Moi igualado, a tripla de Hobbs Saez, lembremos que anotara todas as anteriores que intentou na segunda metade. Buscaron dende balón interior unha situación de flero indirecto para liberar o máximo posible a Hobbs. Non foi un bloqueo especialmente bo, pero a capacidade de tiro do norteamericano estivo preto. A vitoria quedase no Pazo e como está a xente que hoxe acudiu a este espectáculo. A xente liberouse de un peso. Primeiro por gañar o derbi. Segundo porque as últimas derrotas xeneran pues, dúbidas, unhas dúbidas. E faltaba esa 12ª victoria para decir agora sí, imos a disfrutar da Liga Endesa do que queda, pues bueno, como decía antes. E despois que sempre hai que pensar a ver que están a facer o séptimo, oitavo e o noveno clasificado, que se algún entra nunha situación de 2-3 derrotas pode aproveitar a opción Río Breogán. Eso falaremos outro día porque, bueno, a ver as circunstancias, como se vai dando. O importante é hoxe que o Breogán tiña que recuperar sensacións. É certo que o equipo non está ao nivel que amosou en outros momentos, está a custar máis, que físicamente, pero claro, se competiu mellor, competiu moi ben, agarrouse en momentos difíciles. Bueno, creo que é un momento importante, un momento bo, e aproveito 2 segundos. Había desplazados dende Santiago de Compostela, alrededor de 100, 120, un bo viaxe para eles de volta, por suposto, porque eu creo que este derbi gaña cando hai presenza de ambas as dúas afeccións nas gradas. Bueno, pois aí teñen, entregándolle ahora, creo que o trofeo de MVP de Liga Endesa do mes pasado. Sí, eso é, están aproveitando a Fanan Musa, o ambiente para dar o título ou o trofeo de MVP do mes pasado. Bueno, pues imos manter unos segundos a comunicación solo para que escouten. Non sei onde xogará Fanan Musa o ano que ven, se se materializará. Pero que vai a vir a pasar aquí algún fin de semana, seguro. O posible rumor do Real Madrid ou outro equipo Euroliga, ou terá algunha opción de probar na NBA. Eu creo que o mellor primeiro paso pola Euroliga é o máis natural, pero o que está claro é que este ano para el vai perdurar moito máis tempo na memoria porque isto non se atopa todos os días. Bueno, pois, que queres que lle diga? Que era un partido importante, que era un partido, un derbi galego, que o Breogán tiña que conseguir unha victoria máis para que xa estén todos relaxados e tranquilos. Isto conseguirse no partido de hoxe 80-78. E, bueno, por unha vez vou dicir algo que non debería, quizáis, pero hoxe agradezco especialmente ao Breogán pois esta pequena alegría. Hoxe quizás xa necesitaba máis que en outras ocasións. Bueno, pues aí queda. Edgar Paz, moitísimas gracias. A vos, como sempre. Alex Gato, un placer. Lolo Bello, dende os estudios centrais. A todos ustedes, como sempre, moitísimas gracias. Sodes todos increíbles por estar aí, igual que os que están hoxe aquí no Pazos Deportes. Lembren, Río Breogán 80, Monbús Obradoiro 78, 12ª victoria do equipo lucense na Liga Endesa. Moi boas noites. La oportunidad porque ahora el Eurojackpot de la 11 después de su 10º aniversario ha subido los botes de 90 a 120 millones. Sí, pruébalo. Oye, que tiene que ser un gustazo, ¿eh? Por solo 2 euros te haces millonario para el resto de la historia de la familia. Tataramillonario con el Eurojackpot de la 11. 0-0 en Cornellá y Ponce, quién sabe, lo tiene en la mano Carlos Sainz. Ojo, cuidado. Lo tiene en la mano, queda 1 minuto 14 segundos. Sainz, 1.28. No seas gafeito, que lo va a hacer, ya verás. 1.28, 4.
¿Cómo que no? ¿Cómo que no? Que Leclerc está corriendo, pero Sainz está corriendo. Están los dos en pista ahora mismo. Leclerc está con el mejor tiempo en el primer sector. Ojo que son 0,044 milésimas lo que le separa a un piloto del otro. Pero vamos a ver si Sainz... Bueno, está volando Leclerc. Segundo mejor tiempo en el segundo sector. Ha hecho 32-1 en el primero, 28-3 en el segundo. Atentos a Leclerc que está viniendo con todas. Una décima abajo, Carlos. Una décima no solo. quiere ni verlo. No quiere... A ver en el tercer sector. Sainz va a tener que intentarlo. Le va a quedar nada. Le van a quedar 30-40 segundos. A lo mejor para un último intento. Pero ahí está Leclerc ahora mismo.